económico-financiero e o segundo é a aprobación inicial do orzamento cadro persoal do Concello para o ano 2016. Hoxe en Xunta de Portavoces acordamos no primeiro dos puntos facer un reparto de tempos de 7 minutos para a primeira intervención, tanto da ponente como do resto dos portavoces, e 5 para a segunda. E no caso do debate orzamentario aumentar o que era a primeira intervención, máis alá do regulamento, a 15 minutos e 5 na segunda, dada a entidade do punto a debatir. E co cal vamos a empezar co primeiro dos puntos, que é a aprobación do plan económico financiero. Cedo a palabra a concelleira e tenente alcalde María Rozas para que faga a defensa e iniciar logo o debate. María, a túa quenda. Boas tardes a todas e a todos. O primeiro dos puntos é o Plan Económico Financiero para o Concello de Santiago. A liquidación do orzamento do ano 2014, realizada en marzo de 2015, puso de manifesto que no ano 2014 incumpriuse a regla do gasto. A Lei Orgánica 2/2012, do 27 de abril, de Estabilidade Presupuestaria e Sostenibilidade Financiera, indica que os concellos non poden superar no crecemento de gasto en comparación co ano anterior a taxa de referencia do crecemento do PIB que autoriza o Consello de Ministros para todas as administracións públicas. É dicir, o gasto das administracións públicas non se pode incrementar por riba do crecemento da actividade económica. O incumprimento da regla do gasto exixe que o Concello elabore e aprobe un plan económico financiero, un PEF, que permita, atendendo o artigo 21.1 da Lei Orgánica, o cumprimento dos obxectivos de estabilidade e o cumprimento da regla do gasto no ano en curso e no ano seguinte. Por imperativo legal, entón, o Concello de Santiago elabora dito plan, polo incumprimento da regla do gasto, xa que o resto de indicadores económicos son correctos. Antes de entrar no detalle de dito plan, gustaríame facer unha reflexión sobre a Lei de Sostenibilidade Financiera, e en concreto sobre a Lei de Regla do Gasto. Lei que é un claro corsé para as administracións públicas, e en concreto para os concellos que xa en por sí teñen serios problemas de financiamento e de crecemento. Atopámonos na situación de que concellos que teñen recursos suficientes para mellorar os seus servizos públicos, para crecer, non poden. E non poden pola lei da regla do gasto. Non poden facer e acometer melloras para o beneficio da súa veciñanza. E non poderían por este corsé que é a Lei de Sostenibilidade Financiera, que está en clara oposición aos intereses sociais. Os concellos vense sometidos a unha legislación dende o ano 2012 que non ten como obxectivo a calidade dos servizos públicos, senón que ten como obxectivo o recorte do investimento público e social. Unha legislación que compre revisar para a súa mudanza. Dito isto, cumplindo coa normativa vixente, o Concello de Santiago presenta este plan económico financiero, un plan no que se demostra que o gasto computable que resulta da liquidación do 2014 veuse excedido en 2.355.437,63 euros, do límite que tiña aprobado para ese exercicio. Deste exceso, 1.283.179 son créditos incorporados por remanentes, que son de incorporación obrigatoria e que, polo tanto, non requerirían de ningún tipo de medida de axuste nun plan económico financiero. A diferencia, os 850.000 euros de diferencia son un exceso de teito do gasto da sociedade mercantil Incolsa, segundo se pon de manifesto en diferentes informes da intervención municipal, que están incorporados ao plan que hoxe presentamos. Analizada a situación económica da corporación, derivada da liquidación do orzamento do 2014, e vistas que as magnitudes orzamentarias son, en xeral, positivas e que a maioría do exceso deste teito de gasto ven derivado da incorporación de remanentes, que, como decíamos antes, é de obrigado cumprimento, compre indicar aquí o que di a IGAE a este respecto. Leo literalmente. En consecuencia, no cabe admitir que la autorización del remanente de tesorería afectado por una entidad local sea determinante de una situación de déficit estructural. Es más, habría de identificarse con una situación de superávit presupuestario en el momento de la liquidación del presupuesto. É dicir, non se pode ter en conta o exceso de gasto derivado da incorporación de remanentes. No mesmo sentido, o Ministerio de Facenda di que a volta ao cumprimento da regla do gasto
que ven derivada dun incumprimento, dunha incorporación de remanentes, se lograría con la simple aprobación del presupuesto del ejercicio siguiente en situación de equilibrio presupuestario y dentro del límite de variación del gasto computable sin necesidad de medida estructural alguna. En relación ao incumprimento derivado da Sociedade Mercantil Incolsa, parte del ven derivado de gastos que non son recurrentes, son gastos extraordinarios, dedicados á promoción turística da cidade. Mais, como todos sabemos, no orzamento do 2015 non se incumpliron os límites para a regla do gasto. Había un exceso nese orzamento, un desfase de 9 millóns de euros que provocou que durante o ano 2015 se seguirán unha serie de medidas para controlar este gasto. O avance da liquidación do 2015 demostra que acabamos o ano cumprindo esta normativa actual, cumprindo a regla do gasto, no avance de liquidación do 2015. Xa que moitos dos créditos que estaban nese orzamento eran créditos que non se podían gastar, eran créditos non disponibles vinculados á venta de terreo e outro tipo de fondos. O PEF, o Plan Económico Financiero que hoxe aquí presentamos, pon de manifesto que o Concello de Santiago non precisa adoptar medidas de consolidación, xa que cumpre no 2015 ca regla do gasto e o orzamento presentado para o orzamento do 2016 tamén cumple cos principios de estabilidade orzamentaria, sustentabilidade e regla do gasto. Este plan ten que ser aprobado polo Concello de forma provisional e debe ser remitido á Dirección Xeral de Política Financiera da Xunta de Galicia, que é quen ostenta a tutela nestas cuestións do noso Concello para a súa aprobación definitiva. Por eso, propoñemos ao Pleno deste Concello, primeiro, aprobar con carácter provisional o Plan Económico Financiero 2015-2016 do Concello de Santiago de Compostela e, segundo, remitir o expediente á Dirección Xeral de Política Financiera do Tesoro para a súa aprobación definitiva consonte o disposto no artigo 21 da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera. Mais nada, moitas gracias. Gracias, María. Rubén Cela, a súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde, moi boa tarde a todos e a todas, non? O primeiro que temos que dicir desde o Bloque Nacionalista Galego é que non era sen tempo a aprobación deste plan económico financiero, non? O Grupo Municipal do BNG hai xa 6 meses, en outubro do pasado ano, preguntaba neste pleno pola previsión do Grupo de Goberno a respecto da aprobación deste PEF, con pouco éxito, por certo, non? Teríamos que reiterar a petición en diferentes ocasións, tanto no marco de outros debates, como foi o caso do debate das ordenanzas fiscais, como mediante preguntas por escrito, por certo, en concreto esta, que aínda está sin contestar desde o 23 de outubro do ano pasado. De todos e todas é coñecida a posición do noso grupo respecto da coñecida como Lei de Estabilidade. Para nós, trátase fundamentalmente de intervir desde Madrid as contas de todos os concellos do Estado cuns criterios austericidas que pouco teñen que ver cunha xestión eficiente e responsable dos recursos públicos. E, en particular, para nós, o que hoxe motiva este punto, que é o cumprimento ou non da coñecida como regra do gasto, non quere dicir absolutamente nada a respecto da saúde económico-financiera real dunha administración local. A pesar diso, advertímosles en varias ocasións de que isto non era algo potestativo, senón algo o que o Goberno municipal estaba obrigado por lei. E que mentres non se derrogue esa lei, que agardemos sexa máis cedo que tarde, unha de dúas, ou o Concello de Santiago se declara insumiso a mesma con todas as consecuencias, ou hai que cumplila. Nese sentido, e a pesar da nosa posición sobre o fondo desta normativa, o noso grupo advertiulles en reiteradas ocasións que antes da aprobación das ordenanzas fiscais ou deste orzamento era imprescindível a aprobación dun plan económico financiero como consecuencia do incumprimento desa regra do gasto por parte do Partido Popular no exercicio 2014, e así tamén o apuntaban desde a intervención municipal e así o fixeron concellos en análoga situación como foi o caso do Concello de Ourense. Agora, corrobórase o que dicíamos naquel entón, incluído o incumprimento de prazos establecidos na legislación para a súa presentación, tal e como aparece reflectido no informe de intervención 84/2016 que acompaña este plan. A pesar diso, nós non imos votar en contra deste PEF por un exercicio de responsabilidade,
posto que de non aprobarse podería ter consecuencias moi negativas para o Concello, como, por exemplo, e como xa temos advertido neste pleno, que o Estado lle obriga o Concello a deixar de prestar servicios impropios como a xestión de escolas infantís municipais, os comedores escolares, a UMAF ou un número importante de iniciativas municipais no eido do emprego ou dos servicios sociais. Iso sí, non votar en contra non é sinónimo de que esteamos de acordo. E nese sentido, gustaríanos sinalar tres aspectos que nos parecen moi relevantes. Primeiro, non deixa de ser curioso que tardase tanto tempo en traerse a debate este PEF cando a principal conclusión do mesmo, como nos acaba de relatar a señora concelleira, non é outra que o PEF non fai falta, non? É a mesma liña argumental que viña utilizando o Partido Popular e nese sentido pois non será de extrañar a coincidencia de voto que veremos nuns minutos entre Compostela Aberta e o propio Partido Popular neste punto. En segundo lugar, o PEF o que fai en realidade é consolidar o incumprimento aflorado en 2014 e non correxilo. É dicir, sobre a base dos máis de 2 millóns de euros de exceso detectados en 2014, agora vaise o tope que permite a lei, pero non se rectifica o anterior. E en terceiro lugar, e máis importante para nós, todo o plan está basado nunha premisa que, cando menos, resulta curiosa, e é que non se executen unha grande parte dos orzamentos de 2015 e de 2016. É dicir, será a falta de execución dos investimentos, é dicir, será o mal gobernar o que ocasione un incremento dos excesos de financiamento afectado a fin de exercicio que traia como consecuencia a inclusión de remanentes de tesorería e faga subir a marxe de disponibilidade de gasto sobre o inicialmente consignado. É dicir, unha de dúas, ou son incapaces de executar, cousa probável a tenor destes meses e que poderemos comprobar cando se nos presente a liquidación do 2015, e cumpren co PEF, ou executan e xestionan con rigor o orzamento e non cumpren co PEF. As dúas cousas a un tempo non son posíveis e xa veremos a final de ano cal das dúas non se cumpren. Por ese motivo, o Grupo Municipal do BNG manterá un voto de abstención neste punto. Moitas gracias. Moitas gracias, Rubén Cela, e a quenda do portavoz do PSG-PSOE, o señor Paco Reyes. Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todas e a todos, compañeiras e compañeros de corporación. Con este plan económico financiero que acaban de presentarnos, mostra Compostela Aberta a mesma filosofía que o Partido Popular. Compostela Aberta contradice porque primeiro dixo que o Partido Popular superou a regra do gasto e deixou as finanzas do Concello en situación máis que comprometida, non hai máis que acudir a hemeroteca, e agora presenta neste PEF co que desvirtúan o incumprimento do Partido Popular e preséntano como formal e dentro do marco económico financeiro. O que fai Compostela Aberta con este plan é consolidar o incremento de gasto aflorado no exercicio de 2014 e, baseándose nesa consolidación, dinos que en 2015 xa cumpren a regra do gasto, do que só temos a súa palabra. Dado que a responsabilidade do incumprimento da regra de gasto é do Partido Popular, e dado que vostedes o consolidan e lle salvan a cara, o Partido Popular, como non, votará a favor deste PEF. E iso non é sorprendente, porque a xestión económica do Partido Popular nos últimos 4 anos foi nefasta para as finanzas deste Concello. A partir de 2013, os remanentes positivos de tesourería diminuíron máis que notablemente, pasando de 4.600.000 euros a 1.700.000. E a evolución do aforro bruto en relación cos gastos correntes pasou do 30,3% no 2011 ao 14,4% no 2014. Todo isto a falta de datos do 2015 porque o Goberno non nos pasou. E a evolución do aforro neto pasa do 22,4% en 2011 ao 0,7% en 2014. O Partido Popular, polo tanto, asfixiou financieramente a este Concello. A isto hai que engadir o baixísimo ritmo de execución dos orzamentos e, máis concretamente, dos investimentos, como acertadamente indica o informe de intervención a este PEF. Os niveis de execución van dende o 19 ao 22% no período 2012-2014, provocando un incremento de exceso de financiamento afectado a fin de exercicio que trae como consecuencia a obrigada incorporación de remanentes aos exercicios seguintes e incrementa a marxe de disponibilidade do gasto sobre inicialmente consignado, elevando o risco de incumprimento da regra de gasto derivado da Lei de Estabilidade do Partido Popular.
Así, o ano 2013 o ano base e tivo unha execución de orzamento moi baixa. Isto determinou que sobre un nivel de gasto tan baixo, o límite de gasto situouse nun punto aínda máis baixo, dando lugar a unha aplicación perversa da norma cando se é incapaz de xestionar, que é o que sucedeu cos gobernos do Partido Popular neste Concello. En 2014 prodúcese un incremento de gasto sobre o permitido de 2.355.000 euros, xa que o límite da regra de gasto era de 73 millóns de euros e o gasto computable foi de 75,5 millóns. E a todo iso incolsa que só ten ingresos procedentes das transferencias do Concello, circunstancia que, por certo, non corrixe nos orzamentos de 2016, ten unha desviación de máis de 800.000 euros, desviación que lastra o orzamento do Concello. E chega a Compostela Aberta e asume o desvío no gasto, fai no propio e prométenos que, mantendo o nivel irregular do gasto do Partido Popular, non gastará aínda máis, porque temos que crerlles. Dende xuño de 2015 cumpre esa regra de gasto porque non se executa o orzamento. Así, no capítulo 2 de gastos correntes e servizos, se executa o 15,6% e en capítulo 4 de transferencias correntes se executa o 9%. Deste xeito, o cumprimento da regra de gasto en 2015 basease na non execución do orzamento. O cumprimento é, por tanto, ficticio porque apalanca a desviación do gasto do 2014. Insisto, por que temos que crerlles cando nos din que non superarán tampouco a regra de gasto no 2016? Pregunto porque este documento ten de plan só o nome. Onde están as propostas de incrementos de ingresos para o Concello, máis aló do que foi a súa intención de provocar unha suba indiscriminada e generalizada de impostos a toda a veciñanza de Santiago de Compostela? Onde están propostas para incrementar os ingresos materializadas no incremento e mellora de xestión de tasas pola utilización privativa ou o aproveitamento especial de dominio público municipal a favor de empresas explotadoras de servizos de suministracións de interés xeral? Cando Compostela Aberta di que vai cumprir a regra do gasto en 2016, non nos explica como fará. Dinos que levarán a cabo un axuste dos gastos correntes a baixa e deste xeito, por exemplo, que en personal vai ter prácticamente nulo crecemento orzamentario. Por que vai ser así? Digan a verdade. Din que van baixar un gasto en suministracións diversas un 3,6%. Como? Din que van baixar os gastos por traballo realizados por outras empresas nun 4,11%. Como? Como fixeron co traballo para a reforma do Plan Especial do Centro Histórico, facendo enxeñería financiera para atrasar o momento do pago e, de outra banda, atrasar o momento do cobro da subvención? Din que van baixar os gastos de arrendamentos en material de transporte nun 28,09%. Como? Din que van baixar os gastos en reparación, mantemento e conservación de edificios nun 4,66%. Como? Din que van baixar os gastos de reparación de maquinero nun 22%. Como? Din que van baixar os gastos en elementos de transporte. Como? Todo isto ten que estar indicado no Plan Económico Financiero. Non só decir que o farán, esperar unha vez máis que fagamos un acto de fe. Din que van baixar os gastos por transferencias correntes un 6,3%. Aquí sí sabemos como van facer. En 2016 Compostela non vai ter nin Feira do Libro nin Rally do Botafumeiro. Asume Compostela Aberta que en 2016 vai darse unha inexecución do orzamento de 5,8 millóns de euros, o recoñece xa directamente. Cos remanentes que se incorporen de 2015, dende logo, van deixarse en executar moito máis. Preséntanos, por tanto, un pé ficticio, baseado na consolidación do incumprimento do Partido Popular, na inexecución orzamentaria duns aforros que non xustifican de ningún xeito no orzamento. Fan súa a mala xestión do PP e salvan a cara. Pero iso sí, é o seu plan económico financiero. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Paco Reyes, señor Agustín Hernández, a súa quenda. Señor Martín. Gracias, alcalde. Concelleiros, concelleiras, eu teño que dicir que cando se nos presentou este plan económico financiero dende o Grupo Popular, o que puxemos de manifesto é que o tempo nos viña a dar a razón. Hai que ter en conta que nun primeiro momento, como sinalou o voceiro do Partido Socialista, falouse por parte do equipo de goberno de mala xestión orzamentaria, falouse de que se gastou por riba das posibilidades do Concello, falouse de que había que adoptar unha serie de axustes e medidas de contención do gasto e que íbamos ter pouco marxen de maniobra. Pero ahora mismo, isto eran unha serie de consideracións de carácter político. En canto acudimos o que é un plan económico financeiro, é dicir, un documento técnico elaborado por técnicos, é cando podemos observar a realidade. En este plan económico financeiro faise un análise do que
toda a traxectoria da legislatura 2011-2014. Así, extraendo os datos que aparecen recollidos dentro do mesmo e frente ao que se manifestou anteriormente por parte do voceiro do Grupo Socialista, hai que ter en conta que durante a legislatura do Partido Popular 2011-2014 a media do resultado orzamentario, é dicir, o que pon de manifesto se os orzamentos se elaboraron de maneira responsable ou non, se os dereitos reconocidos foron suficientes para financiar os gastos, obtivo unha media de superávit de 7,4 millóns. No caso do remanente líquido de tesorería, a magnitud que manifesta se os fondos líquidos dos que disporía o Concello se eran efectivos todos os dereitos pendientes de cobro e se pagasen todas as obrigas pendentes de pago, é dicir, os recursos propios do Concello para financiar modificacións de crédito, foi de superávit 1,7 millóns de euros. A media do aforro neto, é dicir, o indicador que valora a capacidade que tería o Concello para facer fronte a futuras obrigas que poida contraer por novas operacións de endeudamento, foi de 10,6 millóns de superávit. A media, no caso da estabilidade orzamentaria do saldo non financeiro, foi de 14,2 millóns de euros de superávit. No caso do endeudamento cos bancos, cas entidades financeiras, esta redúxose de 62 millóns a 47 millóns na actualidade. Hai que ter en conta que todo iso, ademais, a pesar de ter que levar a cabo unha operación de crédito por 12 millóns de euros por facturas que nos encontramos no caixón. Hai que ter, ademais, en conta que, cando se fala de que a xestión, desde un punto de vista económico, foi desastrosa por parte de outro grupo deste pleno, este Concello, co Partido Popular, o período medio de pago foi dunha media de 16,86 días, chegando a estar en 9 días no mes de marzo de 2015, cando o máximo permitido por lei 30 días. Hai que ter en conta, ademais, que a media do ratio das operacións pendientes de pago foi de 14,87 días, cando o máximo son 30 días, e chegou a estar en 3 días no mes de decembro de 2014 e en marzo de 2015. Estes non só algúns dos indicadores, e non se pode falar á vista destes indicadores dunha xestión desde un punto de vista económico desastrosa nin nada que se lle pareza. E por eso, cando se trae agora un plan económico financiero, repito, un documento técnico elaborado por técnicos no que se analiza a situación estrutural do Concello nos últimos anos, vemos como o equipo de goberno danos a razón. É que na introdución do propio plan económico financiero sinálase, e palabras textuais, que cumpre coa normativa e cos límites establecidos de sustentabilidade, equilibrio e solvencia económica, o Concello de Santiago. E que ademais sinálase que o Concello de Santiago presenta capacidade de financiamento en termos consolidados de 5,9 millóns de euros, o saldo non financeiro de signo positivo de 7,1 millón de euros, o nivel de endeudamento sitúase dentro dos marxes legais e moi por debaixo do 75% dos ingresos correntes. E na propia conclusión do plan económico financiero ponse de manifesto que, analizada a situación económica da corporación, as magnitudes orzamentarias son claramente positivas. É que hasta a interventora pon de manifesto que cando se fala deste plan económico financeiro, das medidas a adoptar, porque hai que recordar, ademais, que o plan económico financeiro, a estrutura do plan ben marcada por lei, non é algo que poidan facer cada concello aleatoriamente. Hai unha estrutura obligatoria que ben marcada na legislación de facendas locais, así como tamén na lei de bases de réxime local, e dentro desta estrutura hai que ir poñendo os datos e ir analizando un a un, e isto fan os técnicos municipais, non é obxecto de ningún tipo de valoración política, e aquí o que se valora é a xestión levada a cabo nos últimos anos, e desde a propia intervención ponse de manifesto, seguindo ademais o criterio establecido no seu caso polo Ministerio de Facenda e pola propia Intervención General da Administración do Estado, que é o máximo órgano interpretativo neste caso, a volta ao cumprimento da regra do gasto se lograría con la simple aprobación del presupuesto del ejercicio siguiente en situación de equilibrio presupuestario, sin necesidade de medida estructural alguna. É dicir, a vista deste plan económico financeiro, hai que concluir que estamos ante un plan que, sí, se puxo de manifesto, é un mero trámite dada a xestión levada a cabo nos últimos 4 anos. Hai que facelo porque o manda a lei, pero non hai que adoptar medida estructural algunha, porque a propia lei recolle para aqueles concellos nos cales sí que se adoptaran medidas perniciosas para a economía e para a situación estrutural do concello unha serie de medidas moi restrictivas, suprimir servizos, fusionarse con outros concellos, subir os impostos, pero no caso do Concello de Santiago isto non ten nada que ver coa súa realidade. Por todo iso, nós, desde un punto de vista de responsabilidade, dixemos xa na propia comisión informativa que íbamos votar a favor deste plan económico financeiro. O que sí queremos, además, poñer de manifesto, sí que pedimos que para outra vez
cando se faga o que é un análise da situación económica do Concello, que primeiro se faga un análise de carácter económico e despois o análise de carácter político, e non ao revés como se fixo nesta ocasión. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Martín. María Rozas, segunda quenda. Bueno, vou ser breve. Simplemente aclarar unha serie de cuestións que se foron mencionando. Primeiro, é certo que o plan económico financiero ven con retraso, pero temos que recordar que este afloramento do incumplimento da regla do gasto foi aflorado en marzo de 2015. A maioría de nós estábamos na nosa casa e non estábamos facendo política no Concello de Santiago. Entramos en xullo e é imposible que aprobáramos o plan económico financiero antes das ordenanzas, como aquí se comentou. Non sei se imposible, pero, por suposto, non iba a ser realista, porque a baixada de ingresos que este pleno aprobou é exactamente un asuste que hai que facer para a regla do gasto. Esa baixada de ingresos lle afecta o cálculo e o plan económico financiero, así que non tiña absolutamente ningún tipo de sentido telo aprobado antes das ordenanzas fiscais. Non é que no Concello de Santiago non pasara nada, pasou, incumplirse unha lei, incumplirse a lei Montoro, que en Compostela Aberta non compartimos, pero que foi incumplida e que é necesario facer un plan económico financiero, e nos vimos obrigados durante o ano 2015 a conter gasto superfluo, eso é certo, escollemos gasto superfluo, outros gastos diversos. Faríamos o que faría calquera familia galega, se non hai ingresos, pois contemos o gasto, asustámonos o gasto. Non é certo que sexa só a palabra de Compostela Aberta que di que cumple a regla do gasto. Hai un avance da liquidación do 2015 que así o demostra. Está no anexo do plan económico financiero. Se somos serios, hai un avance de liquidación do 2015, hai un informe de intervención. Ponse en dúbida unha fórmula que é a fórmula plantexada tamén polo Concello de Ourense no seu plan económico financiero, que é a regla do gasto do 2014, plantexada polo Concello de Ourense, que tiña unha situación moito peor que a de Santiago, era un exceso de 11 millóns de euros, e a Dirección Xeral de Política Financiera, que é a que ten que decidir se está ben ese plan ou non, dixo no mes de xaneiro que ese plan era correcto. A fórmula autorizada polo Concello de Santiago é exactamente similar á de Ourense. É a Dirección Xeral da Política Financiera a quen lle toca decir se este plan é correcto ou non. Dicimos tamén que o orzamento cumple a regla do gasto. Non sabemos o que vai acontecer ao longo do ano 2016. Un orzamento non deixa de ser unha estimación de ingresos e unha estimación de gastos. De feito, ese cumplimento da regla do gasto terase que ver na liquidación do ano 2016, non agora, pero o orzamento tal e como está plantexado cumple a regla do gasto, e cumple a regla do gasto porque hai disminucións en partidas que nós non consideramos prioritarias, en partidas que dende Compostela Aberta consideramos que, bueno, que eran superfluas, pois un grande gasto que había recollido en outros gastos diversos, onde facemos máis dun 25% de disminución, en outros gastos de publicidade ou protocolo. Así que o orzamento que plantexamos se plantexa cumprindo ca Lei de Sostenibilidade Financiera e Estabilidade Presupuestaria. Mais nada. Moitas gracias, María. Señor Rubén Cela, súa segunda quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, eu quixera comezar por algo que a priori podería parecer curioso, pero non é tan curioso, non? E é que o Partido Popular hoxe este tan contento coa posición de Compostela Aberta neste punto, non? E ten motivos para estar contento, porque a verdade é que hai un lavado integral de cara do que foi unha xestión económica que distou moito precisamente de ser unha xestión exemplar, non polo incumprimento precisamente da regra do gasto, sino por moitas outras cuestións. En calquera caso, é lóxico que o Partido Popular este hoxe moi contento, e é lóxico que o Partido Popular vote con Compostela Aberta neste punto. Segunda cuestión, di a señora Rozas que recoñece que ven fora de prazo. Bueno, está ben recoñecer as cousas, é o primeiro paso para correxilas, non? Ahora, eu podo admitir que veñan as cousas tarde. Agora, o que é indiscutible que non foi por non avisalos, non? No mes de outubro este grupo político traía a pleno este tema. Eu non digo que a 13 de xuño, cando vostedes entran a gobernar, viñeran con un pez debaixo do brazo.
nin agardaba do Partido Popular que a altura de finais de marzo do ano pasado, a piques do remato do mandato, aplicase o Partido Popular ese plan económico financiero. Agora ben, eu creo que desde que empezamos a falar disto, por menos por parte do noso grupo, até hoxe pasou medio ano, que creo que un tempo algo máis que prudencial, non? E por último, unha última consideración de carácter máis xeral e tamén político, non? Comentaba o compañeiro Manuel que o PEF é un documento técnico. Bueno, eu podo suscribir eso a medias. É un documento cunha execución técnica, pero un documento que ten unha orientación e ten unha interpretación política. E nesa interpretación política eu quero facer fincapé nalgo que comentaba na primeira intervención. Este PEF só se pode cumprir en base a que o goberno incumpla os acordos dun orzamento que todavía non aprobamos cando este aprobado no que ten que ver a execución dese orzamento. O cumplimento deste PEF baséase en que non se execute orzamento, non? Por lo tanto, eu creo que unha trampa en sí mesma, non? E polo resto, pois como decía con anterioridade, nos imos absternos neste punto por responsabilidade, creemos, como comentaba o Partido Popular, pois que é un requisito legal, neste caso formal, porque non vai levar implícito ningún tipo de elemento correctivo, pero o feito de non aprobalo, como temos anunciado moitas veces neste pleno, pois podería ter consecuencias bastante negativas para este Concello. Por lo tanto, pola nosa parte, non vai quedar e non imos obstaculizar que se poida aprobar este PEF, pero, bueno, o que non nos gusta os termos nos que se dá polos motivos que comentamos na primeira intervención. Moitas gracias, señor Rubencela. Señor Paco Reyes, segunda quenda. Grazas, señor alcalde. Bueno, comentario concelleiro do Partido Popular que, mire, desastrosa a xestión económica do Partido Popular foi precisamente porque as súas contas soamente se sosteñen porque non executaron. É dicir, se vostedes tiveran executado, entón os ingresos non terían cobertos os gastos. Fala vostede dun análise económico, pero a min non me respostou. Por que no período do goberno do Partido Popular os remanentes positivos de tesourería diminuíron ano a ano? Por que diminuiu ano a ano a evolución do aforro bruto? Por que diminuiu ano a ano a evolución do aforro neto? Non respostou. Mire, o incremento de crédito, e temos falado moito neste pleno ao respecto dos casi 13 millóns de euros do crédito que vostedes fixeron conxuntamente co plan de axuste, e que non facía falta. O saben vostedes perfectamente. Tanto é así que non facía falta que vostedes empregaron o diñeiro do crédito para amortizar anticipadamente o crédito que pediran. É un negocio ruinoso para este Concello. Non me falen vostedes da media de pago a proveedores porque tamén o temos discutido neste pleno. Vostedes, efectivamente, cumplen co límite legal nos proveedores os que pagan, pero que vostedes non lle pagan ao 100% ni moitísimo menos. Imos ver se é así cando coñezamos de verdade a liquidación do orzamento 2015. Imos ver se hai facturas no caixón ou non. Imos velo, falta pouco. Espero que falte pouco para ter ese documento. Pero, dende logo, con toda a súa intervención, co que me quedo fundamentalmente é que a declaración de que vostedes van votar a favor deste plan económico financiero porque o marca a lei. É dicir, o Partido Popular vai votar a favor dunha regra de gasto imposta por unha lei do Partido Popular por imperativo legal. Bueno, non está mal escoitar un concelleiro do Partido Popular enmendar unha lei do propio Partido Popular. Con respecto á intervención da concelleira de Facenda, solamente dúas consideracións. Onde está a liquidación? Non o avance, a liquidación, porque no mes de marzo legalmente teñen vostedes que presentar a liquidación. Esperemos que non pase o mesmo que ten pasado co tema do plan económico financiero. E por último, mire, se a xustificación para votar a favor deste plan económico financiero que vostedes presentan hoxe neste pleno é que exactamente o mesmo que o que fixo o Partido Popular de Ourense, aprobado polo Partido Popular da Xunta de Galicia, se o Grupo Municipal do PSDG-PSOE de Compostela tivera alguna dúbida ao respecto do seu voto, dende logo acaba vostede de disipar as nosas dúbidas. Mais nada, Moitas gracias, señor Paco Reyes. Señor Martín, a súa quenda. Moitas gracias, alcalde. Vou ser moi breve. Cando se fala de que a xestión do Partido Popular desde un punto de vista económico foi desastrosa, pois, bueno, se alguén quere negar a realidade, os datos están aí, están elaborados por técnicos, e son datos que calquera pode comprobar, e o que dixen anteriormente é totalmente real, está verificado
non só por a intervención actual, sino por os dous interventores que estiveron anteriormente e os técnicos que están en intervención. Os informes están aí, son públicos, colgados na web, e eses datos podes extraer calquera. Cando se fala de que o remanente líquido de tesorería diminuiu, o remanente líquido de tesorería, como dixen onte, tivo unha media de superávit de 1,7 millóns de euros. Pero é que no ano 2009 era negativo en 900.000 euros, e no ano 2010 era negativo en 2,6 millóns de euros. É que cando se fala de que a operación de crédito que se fixo no seu día de 12 millóns de euros non facía falta, a operación de crédito claro que facía falta, porque este Concello non lle pagaba a ninguén. Por eso estaban 12 millóns de euros aí de facturas sin recoller. E ademais hai que ter en conta que as obrigacións pendentes de pago a 31 de decembro do 2010 eran 33 millóns de euros as que había neste Concello. Hai que ter en conta, ademais, que cando se fala no que é o tema da regla de gasto con carácter xeral, mire, nós non é que estemos enmendando a lei no tocante da regla de gasto. Eu xa manifestei neste pleno a miña opinión con respecto a esa lei, e sigo a mantendo, pero é unha opinión puramente particular. Ora, é unha lei que hai que cumprir, entende? E cando se fala de que nós non pagamos o 100% e que ahora se verá na liquidación claro que se vai ver todo o que se fixo. É que se nós non pagáramos, o ratio das obrigacións pendentes de pago, como dixen anteriormente, non podía estar en 3 días, porque desde o momento en que entra unha factura ahora, a través do sistema de facturas do punto face da Administración do Estado, pasa directamente á contabilidade e queda aí recollido. É que é imposible poñer as facturas no caixón. Eso sucedía antes, pero ahora non. Entón, se ahora un Concello ten un ratio de obrigas pendentes de pago de 3 días, é porque non está incumprindo cas súas obrigas. Eso sí que se facía antes cando se registraban manualmente as facturas, pero ahora non. Ahora veñen directamente por un sistema informático e queda registrado contablemente. Por lo tanto, é imposible facer ese tipo de actuacións. E claro que se verá cando veña a conta 413, que por certo pedímola, pero a mí non me chegou, imagínome que sería por un erro, non achaco a ningún tipo de outro tipo de actuación. E logo, sí que quero facer unha breve mención que se dixo antes que se fixo contención do gasto. Fixose contención do gasto. Home, nós creemos que máis que contención do gasto o que se está a facer é inexecución do gasto, porque hai que ter en conta, e isto vai se ver sobre todo cando se presente a liquidación e cando se faga a comparativa entre o primeiro semestre do ano e o segundo semestre do ano, hai determinadas obras, como o caso da Avenida Vila García ou o caso de Montero Ríos, que obtiveron o retraso que obtiveron, e, sin embargo, si que houve outro tipo de actuacións, claro, non podemos entender que se fale de contención do gasto cando vais a acudir a endevedamento ou cando se utilizou parte dunha operación de crédito que estaba aí sin unha póliza de crédito. Entende? Non podemos entender que se fale de contención do gasto cando, como consecuencia dunha xestión para nós nada afortunada no tema dos comedores escolares, incrementouse en casi 200.000 euros o gasto relativo aos mesmos. Non podemos entender que se fale de contención do gasto cando se están facendo contratos de emerxencia, que é unha situación totalmente excepcional prevista na Lei de Contratos do Estado para salvar a fiscalización previa da intervención sobre a existencia ou non de crédito orzamentario. E non podemos falar tampouco de contención do gasto cando no tema de contratos menores estánse facendo toda unha serie de gastos como, por exemplo, pagar 21.000 euros para un diagnóstico de igualdade, entendes? Ou 18.000 euros para un diseño dunha imaxe gráfica da campaña As Bolboretas na Rúa. Nada máis, moitas gracias. Bueno, antes de pasar a votación vou facer emprego da miña quenda de 5 minutos para clarexar determinadas cuestións que aquí se dixeron e vou intentar ser breve ou polo menos facer unha traducción do que é a linguaxe económica, non sei que diferencia entre a contención do gasto e a execución do gasto. O que sei é que cando chegamos aquí transparentouse en documentos e en fiscalización do Servicio de Intervención que había un incumprimento da lei de teito de gasto e que eso nos obrigaba a ir a un plan económico financiero. E o que sei é que prioritariamente para o novo goberno existía unha máxima e era a de non volver a presentar un plan económico financiero que implicara novos recortes no que era a política municipal. E esa é a traducción. Entón, evidentemente que fixemos unha corrección do incumprimento da lei de teito de gasto a través da execución. E iso está aí,
pero fixémola nós como a faría calquer familia, como decía antes María Rozas. Os orzamentos son unha previsión de gastos e de ingresos, non son as tábuas da lei, evidentemente son unha guía, pero logo un ten unha capacidade, tamén pode facer un orzamento anual na súa casa e logo executalo en maior ou menor medida dependendo de cal sexa a situación de ingresos. Eso pode entendelo todo o mundo. O que tiñamos claro no político é que non podíamos ir a un novo PEF que implicara recortes na administración local porque o Concello de Santiago estaba saturado de política de recortes nos últimos anos. E esa foi a prioridade. Entón, claro, a min que se me explique si se entende que cun plan económico financiero no cal corriximos o incumplimento da lei de teito de gasto a través da execución de gasto estamos a lavarlle a cara ao Partido Popular e non se fai a lectura de que o que non estamos é a presentar un PEF que implica novos recortes, que eu entendo que dentro un discurso de esquerda sea positivo, bueno, pois que se diga claramente, porque o mellor o que se prefería é que non fóramos correxindo a desviación da lei de teito de gasto na execución e trouxéramos un PEF con novos recortes en materia laboral, en materia de investimentos, en outro tipo de materia. Entón, o mellor eso era o que eso a todos os podía facer sentir mellor, pero evidentemente nós facemos unha lectura do marco legal e facemos unha lectura crítica do marco legal Montoro. E eu aí coincido co señor Rubén Cela, que dá dúas posicións, ou insumisión ou un cumprimento. Evidentemente, se podemos ir polo cumprimento e podemos establecer un PEF que non supoña recortes, pois estamos un pouco facendo a cadratura do círculo, e iso foi o que entendimos no seu momento. E, polo tanto, este é o PEF que presentamos, que entendemos que é o mellor para todo o mundo, tendo en conta que imos a un debate no seguinte punto duns orzamentos que non son expansivos nun momento no que se di que a economía está en modo expansivo, ¿no? E que, por determinadas decisións que adoptou esta corporación, vamos uns orzamentos onde disminuímos a proxección de gasto cara ao ano que ven, incluso por decisións que tomamos aquí en política fiscal conxuntamente na corporación, non? E polo tanto, bueno, esa foi a orientación que dimos e a orientación que se fixo no seu momento e é o motivo polo que presentamos este PEF e o motivo polo que entendemos e pedimos o apoio ao mesmo. Entendemos as lecturas críticas que fago o conxunto dos grupos, pero sí que pedimos o apoio máis alá polo cumplimento legal, porque entendemos que o mellor ir un PEF que non supoña novos recortes para o Concello nas diferentes eidos, porque verdadeiramente entendemos que hai que abrir outra nova etapa. Co cal, imos a someter a aprobación do Plan Económico Financiero a votación. Señor secretario, a súa quenda. Gracias, alcalde. Votos a favor do Plan Económico Financiero, tamén está formulado. Votos a favor 19, gracias, votos en contra, abstencións 6, gracias. Ben, pois agradezo o conxunto da corporación o sentido do seu voto, máis alá do seu posicionamento, e pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a aprobación inicial do orzamento e cadro de persoal do Concello para o ano 2016. Lembro que hai unha primeira quenda máxima de 15 minutos e unha segunda quenda de 5 minutos, así que se a ponente, a concelleira María Rozas, inicia a súa defensa do documento orzamentario. Empezamos co debate. María Rozas, a súa quenda. Bueno, boas tardes de novo. O Orzamento Xeral do Concello de Santiago, integrado polo orzamento do propio Concello, o orzamento do organismo autónomo do Autoio de Galicia e das sociedades mercantís Incolsa e Tusa, ascende un total consolidado de 102.780.027 euros en ingresos e 102.750.788,83 euros en gastos, cun superávit de 29.000 euros, 29.238,17 derivados da sociedade Incolsa. Os orzamentos dos organismos autónomos e das sociedades mercantís xa aprobados son de 2.369.067,78 euros do Auditorio de Galicia, 2.939.538,90 euros en gastos e 2.968.777 en ingresos da Sociedade Mercantil Incolsa e un orzamento de 1.483.022 euros para o orzamento da Sociedade Mercantil Tusa. Este orzamento, este proxecto de orzamento do 2016 que presentamos hoxe no Pleno, caracterízase por, primeiro, unha clara aposta polo social, cun incremento dun 35% en comparación co ano anterior, un 35% cando, como dixemos en moitas ocasións, e quedou claro neste pleno, temos menos recursos.
uns recursos máis limitados co ano anterior. E, aínda así, a Concellería de Políticas Sociais é a que máis crece, xunto co Departamento de Emprego, que supera os 2 millóns de euros para realizar políticas de emprego activas na cidade de Compostela. Nun marco de recursos limitados, de reducción de ingresos, o aumento nas partidas de gastos destinadas a políticas sociais ven dado da reducción de outras partidas de gasto, da reducción en partidas de gastos diversos, un 25%, da reducción de partidas destinadas a gastos de publicidade e protocolo, deixando un orzamento para estes gastos que permitan difundir a actividade municipal, que permita realizar os eventos de representación institucional sen recaer, sen incorrer en gastos superfluos. Son os orzamentos tamén que apostan polo reequilibrio territorial, polo investimento en áreas esquecidas durante demasiados anos e polo mantemento das instalacións municipais e viarios. Unha aposta firme tamén vai neste orzamento polos dereitos laborais, recollendo no capítulo primeiro, o de persoal, demandas de moitos anos das diferentes representacións sindicais, incremento nas partidas das axudas de acción social para os traballadores e traballadoras da casa, dotación dunha partida da segunda metade da paga extra do ano 2012, unha promoción interna xeral e ambiciosa na que moitos funcionarios que careceron de posibilidade de promocionar nos últimos anos poderán ter acceso. Consta esta promoción interna de 112 prazas. Un orzamento, o de 2016, que rompe coas liñas de orzamentos anteriores, marcando unha diferenza importante no incremento destinado a áreas sensibles. Planifícase así unha reorientación dos orzamentos, unha reorientación aos gastos corrientes de mantemento, os gastos en políticas sociais, apostando por tres grandes eixos. Primeiro, o reequilibrio territorial, segundo, o investimento social e o terceiro, o mantemento. O crecemento en políticas sociais, comentaba antes, en comparación co ano 2015 é dun 35%, mas esta porcentaxe aumenta ata 114% se o comparamos co primeiro ano de mandato do anterior goberno, co ano 2012, o que significa máis que duplicar o gasto social dese primeiro ano de mandato. 8,4 millóns de euros destinados a políticas sociais que acada o seu máximo histórico no Concello de Santiago. O aumento de gastos para políticas sociais céntrase, entre outras, nas seguintes accións. Un plano de rescate social de 1,5 millón de euros cunha ordenanza de axudas ás persoas en risco de exclusión social e atención ás persoas sen teito. A ampliación das bolsas de comedores escolares ata 200.000 euros. A renovación e a ampliación dos convenios coas asociacións de Compostela que despregan equipos de rúa para traballar coas persoas sen teito ou lles facilitan vivenda, así como asesoría xurídica e os acompañan psicolóxicamente. Axudas á dependencia, un incremento de 340.000 euros ata chegar a 1,3 millóns de euros, co obxectivo de que ningunha persoa en condicións de dependencia de Santiago quede sen esta prestación de servicios de axuda no fogar. E un orzamento dun 0,2 destinado a políticas de cooperación, tamén por primeira vez no Concello de Santiago. Por primeira vez na historia económica deste Concello achégase o 0,2 do orzamento a esta demanda histórica das ONGs en políticas de cooperación. Con ese mesmo sentido de carácter social no orzamento, prevén desplegarse un amplio abano de políticas activas de emprego que superan os 2 millóns de euros, que incrementan máis de medio millón as políticas activas de emprego en comparación con orzamentos precedentes. Estas políticas abranguen dende un pacto local polo emprego de medio millón de euros ata outro tipo de obradoiros de emprego e accións formativas. Apostamos tamén polo reequilibrio territorial, que nestes orzamentos do 2016 inverten a tendencia dos últimos anos nas que se focalizaba o investimento no centro urbano, nas que se esquecía outro tipo de áreas, nas que se esquecía o rural. Unha mostra destes orzamentos é o que se destina a medio rural, o que se destinan ás parroquias. O gasto neste ámbito se duplica, pasa de 1 millón de euros a 2 millóns de euros. A diferencia con anos anteriores, todos os fondos da Diputación, o POS e o PAS da Diputación, se aplican íntegramente ás parroquias, ao medio rural. Con este esforzo orzamentario, o que perseguimos é ampliar a dotación de servicios naquelas áreas onde ou ben son inexistentes ou ben
son moi deficitarias, acometendo dentro dos recursos dispoñibles aquelas accións máis urxentes. Por exemplo, a recuperación de pavimentos en Villestro, Oeixo, Arins, Busto ou Marantes, o abastecemento da auga en Sionlla de Abaixo, ou a primeira fase de obra de mellora do vial da Cañoteira en Marrozos. Os orzamentos, o comentaba antes, prestan tamén unha especial atención ao mantemento urxente das nosas infraestructuras e viarios, destinando 1,1 millón de euros con este fin. Os orzamentos de Santiago, nos seus investimentos, siguen tamén criterios sociais e reflexan as demandas veciñais que fomos recibindo durante estes meses. Exemplo desto son as seguintes investimentos: a remodelación do pabillón polideportivo do CEI Apóstol Santiago por 300.000 euros, a expropiación dos 137 e 138 para o enlace do orbital e tamén para a estación intermodal, o aparcamento en superficie nunha avenida de Ferrol no barrio de Conso, demanda da veciñanza do barrio e do tecido asociativo e comercial, a instalación e remodelación de unha serie de parques de xogos en Mesonfrío, en Pontepedriña, en Galeras, a remodelación do parque de xogo de 4 dos 16 CEIPs do Concello da cidade de Santiago, no que é unha primeira anualidade dun plan plurianual para renovar todos os parques de xogo dos CEIPs do Concello de Santiago, o incremento nas axudas á rehabilitación nos ARIS, que teñen como objetivo subvencionar actuacións nos inmobles para dotalos de accesos adecuados ás persoas con mobilidade reducida. A renovación das cubertas das estacións deportivas tan necesaria e esquecida. O orzamento inclúe tamén varios proxectos vinculados á concesión de fondos europeos, a estrategia EDUSI, que aprobamos en xaneiro neste pleno, plano para a instalación de ascensores en edificios de barrios pouco máis desfavorecidos da cidade, obras de recuperación como é o Patio de Madres ou Castro Undouro e acondicionamento das rutas na canle do río Sarela entre Carme de Abaixo e Osar. Uns orzamentos nos que, ademais, o Goberno municipal apostou por estender a participación cidadá do tecido asociativo de Compostela, elaborando por primeira vez no Concello de Santiago un piloto de orzamentos participativos, tamén por primeira vez. Un piloto que nos serviu como achegamento a esta forma de democracia participativa e que se continuará con el apostando por orzamentos participativos con máis presuposto, con máis orzamento para o ano 2017. Para os primeiros meses deste ano está prevista iniciar esta proposta de orzamentos participativos para o 2016, dando continuidade aos 100.000 euros en actividades juvenís que escolleron os mozos e mozas da nosa cidade no orzamento de mocidade e apostando por uns orzamentos participativos importantes para o ano 2017. Trátase, ademais, dun documento orzamentario dialogado durante máis de 2 meses, cos grupos da oposición, con numerosas xuntanzas con todos os grupos, e que recolleu neste proceso de diálogo 25 das 45 propostas feitas pola oposición, tanto do Partido Popular, do Partido Socialista como do Bloque, por citar algunhas. Incremento para investimento de instalacións deportivas do Partido Socialista e do Partido Popular por 138.000 euros. Inclusión dun investimento para a sinalética do rural, un plan plurianual do Partido Socialista. Proxecto para subvencións por gastos de habitabilidade do Partido Socialista. Convenio de saúde bucodental do Partido Socialista. Incremento de 170.000 euros en políticas de emprego do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Incremento da partida de mantemento para un plan de acción de corrección de anegamentos do Bloque Nacionalista Galego. Incremento da partida de normalización lingüística e de formación do persoal laboral do Bloque Nacionalista Galego. E, na comisión do pasado venres, na última oportunidade, incluímos tamén as enmendas que nos presentou a oposición, todas aquelas que eran viables técnicamente. A emenda da depuradora do Souto, do Partido Popular, e emendas de políticas de emprego do Partido Socialista. En definitiva, esta proposta orzamentaria é o reflexo do grande esforzo que fixo o grupo de goberno, que fixo Compostela Aberta, por ter uns orzamentos inclusivos, uns orzamentos que incorporaran a maior parte das propostas da oposición, dentro do pouco marxe de maniobra que ten un orzamento municipal, e que obrigou a Compostela Aberta pois a renunciar a algúns dos proxectos que considerábamos importantes para este 2016, pero é un orzamento inclusivo. Inclusivo e reflexo das achegas de todos os grupos municipais. En resumo, xa para rematar,
presentamos este orzamento para 2016 dialogado, inclusivo, cunha primeira experiencia de democracia participativa, cunha clara aposta polo social, polo mantemento e polo investimento nas áreas máis sensibles da nosa cidade. Mais nada. Moitas gracias, María Rozas, señor Rubén Celas, o Aquenda. Moitas grazas, señor alcalde. O Grupo Municipal do BNG mantivo en todo o proceso previo a este pleno debate dos orzamentos municipais para 2016 unha posición responsável, unha posición construtiva e coherente co defendido polo noso grupo en anos anteriores. Mantivemos unha predisposición permanente ao diálogo e a busca de acordos sobre aspectos que puidesen supor unha mellora na calidad de vida dos veciños e das veciñas de Santiago. Desde un comezo mostramos ao grupo de goberno a nosa predisposición a non obstaculizar a aprobación dun novo orzamento para Compostela sempre cando cumprise cuns mínimos. Faciámolo, seguímolo a facer por dúas razóns fundamentais. Primeira, porque mentres non se aprobe un novo orzamento estará vixente o anterior orzamento do Partido Popular que desde o noso punto de vista, e como xa temos denunciado no pasado, non se axustaba nin se axusta ás necesidades urxentes e prioritarias de Santiago. E en segundo lugar, porque canto máis tarde se aprobe un novo orzamento, máis difícil será executalo, particularmente no que ten que ver cos investimentos, o que nos pode levar unha vez máis, entre outras cousas, a ver obras que teñen que facerse no verán, comezar en pleno inverno, o que supón en moitas ocasións sobrecustos e atrasos que sempre, por activo ou por pasiva, remata pagando a veciñanza e o pequeno comercio. No que dependa de nós non vai pasar ninguna das dúas cousas, porque, aínda que esteamos na oposición, non acreditamos niso de que canto peor, mellor. Nos creemos que canto peor é peor. E o BNG, para o que traballa, é para conseguir o mellor para Compostela, estamos no goberno ou estamos na oposición. Agora ben, ese exercicio de responsabilidade do noso grupo, esa predisposición ao diálogo e a non obstaculizar a aprobación dun novo orzamento, non podía converterse, nin se vai converter, nun cheque en branco. Antes de entrar no fondo destas contas, gustaríanos facer unha breve referencia ás formas, non? Para o noso grupo, desde logo, neste caso, non son algo menor. Desde o BNG levábamos meses insistindo no atraso na aprobación das contas municipais e urxindo o Goberno municipal a realizar unha proposta o antes posible. Non nos entraba na cabeza que, entrando no goberno un 13 de xuño, a volta do verán non tiveramos un primeiro borrador de orzamentos municipais en riba da mesa. Non só non foi así, senón que, a pesar de que se laiaban de que o Partido Popular deixara cero partidas como as referidas a desbroces ou mantemento da rede viaria, vostedes, a pesar de que lles quedaran cartos e cartos sin executar, eso xa o veremos cando presenten a liquidación de 2015, nin tan siquiera xestionaron un modificativo de crédito para atender as necesidades máis perentorias da cidade, o que nos levou, por exemplo, a un estado lamentable, como non se recorda en Compostela, de conservación das calzadas e das beirarrúas. É evidente que non se chega a ese estado en 7 meses, porén non é menos certo que neses 7 primeiros meses tampouco se fixo prácticamente nada para remedialo cando existían, como dixen, mecanismos legais e económicos para poder facelo. Desde o noso punto de vista, o lóxico, sensato, o responsável, o que permitiría cumprir cos prazos que marca a lei e, sobre todo, o que sería máis coherente para un grupo político que sería antitético ao Partido Popular sería ter aprobado as contas de 2016 antes do remate do 2015 e non ter que pasar ni un día máis do estritamente necesario gobernando cuns orzamentos prorrogados do Partido Popular. Non foi así, pasou setembro, pasou outubro, pasou novembro, pasou decembro e tería que chegar o novo ano para que se comezase tan sequera a falar dos novos orzamentos. A partir de aí, tal e como comentaba a concelleira, é innegável que o Goberno estableceu un proceso de interlocución coa oposición, moi mellorável desde a perspectiva da operatividade desas reunións e da entrega da documentación básica, pero é indiscutível que se celebraron múltiples xuntanzas. Iso non é que sexa positivo, que o é que é imprescindível, é condición necesaria, aínda que non suficiente, para un goberno en minoría que aspira a aprobar uns orzamentos, aquí en Santiago ou en Katmandú. O problema non foi de falar, foi de consensuar,
Consensuar implica ceder en aspectos que para un son importantes, non son os accesorios, para incorporar aspectos que para todo interlocutor son esenciais. E é aí onde estas contas puderon ser manifestamente melloráveis. As contas que se someten a consideración, sendo mellores que as aprobadas en 2015, non son, ni moito menos, as que formularía o Bloque Nacionalista Galego. Nós coincidimos co Grupo de Goberno na necesidade de priorizar dentro do orzamento todo o que ten que ver con políticas sociais, políticas activas de emprego e de igualdade, mas coidamos que se puido facer máis e mellor ao respecto. É certo que se aprobaron varias propostas que se trasladaron por parte do BNG e que, ao noso entender, contribuíron a mellorar parcialmente esta proposta. Conseguimos, por exemplo, que se incrementase a partida dirixida a políticas activas de emprego con 170.000 euros a maiores, unha cuantía moi inferior a que pretendíamos, pero en calquera caso un cambio positivo promovido polo noso grupo nun dos aspectos esenciais para nós, medidas que poden contribuir a crear máis e mellores postos de traballo en Compostela. Conseguimos que se consignase unha partida que levamos anos reivindicando para axudar a aquelas familias con menos recursos e con nenos e nenas en idade escolar. Non abonda con axudas para o comedor e nese sentido logramos que se incluíse a nosa proposta de bolsa escolar que permitirá que existan axudas tamén para material escolar, para actividades extraescolares ou de conciliación e que estas non queden restringidas só ás familias que as poidan pagar. Conseguimos un aumento das partidas dirixidas á normalización lingüística, chegando a que case se duplique a partida de 38.000 euros orzados en 2015, pasando a 70.000 euros recollidos nesta proposta para actividades. Creemos que é fundamental o traballo que se poida facer neste eido. Desde o noso grupo entendemos que, a pesar de sentenzas que intentan eliminar o galego da Administración, como se ven de coñecer a respecto da ordenanza do Concello de Lugo, o Concello de Santiago debe seguir a ser referencial no ámbito da normalización lingüística para o conxunto do país e para iso son precisos recursos. Conseguimos que se consignara unha partida económica para realizar un estudo sobre medidas de seguridade viaria para motoristas, como primeiro paso para erradicar do noso Concello auténticas trampas mortais como son os quitamedos tradicionais, motivo polo cal o noso grupo xa trouxera unha proposición a este pleno que se aprobara por unanimidade. Conseguimos que se incluíra unha partida orzamentaria sobre os puntos negros que existen na cidade en materia de anegamentos, nun plan plurianual para o que se consignarán 250.000 euros e que permitirá buscar solucións para aqueles puntos onde sempre que chove con algo de forza, por diferentes razóns, se producen anegamentos como puntos como a Avenida de Lugo, a Rotonda da Área Central, Claro Campoamor, Pelamios ou moitos outros. Aceptouse, aínda que non coa envergadura que nos propuñamos, a necesidade de establecer un plan plurianual de arranxos nos colexios públicos. Creemos que queda curta a partida de 400.000 euros do contrato de mantemento con Espina del Fin, que xa viña do Partido Popular, e das dúas actuacións programadas, moi necesarias, por certo, para o 2016, que son o arranxo dos parques infantís dentro dos centros educativos públicos e o polideportivo do CEIP Apóstolo Santiago. Desde o noso punto de vista, non se trata só de realizar actuacións puntuais, senón que ten que haber un criterio global e un horizonte temporal plurianual, un diagnóstico global da situación dos centros e, en función deste, unha priorización de actuacións e folla de ruta como mínimo a 4 anos de ramplas, baños adaptados, pingueiras, calefaccións, ventás, instalacións deportivas, etc., a realizar mediante un mantemento permanente desde o Servicio Municipal. Conseguimos que se incluíse unha mellora na partida de formación do personal municipal, situando a nuns niveis parellos os anteriores á implementación do plan de axuste. Fixémoslle saber por parte do noso grupo que ese aumento debía ir dirixido especificamente a formación vinculada á promoción interna, así como as actuacións de mellora da galeguización da Administración municipal. Conseguimos que se incluíse unha partida, aínda que desde o noso punto de vista demasiado pequena, para a realización do Parque Urbano das Hortas, como vimos demandando desde hai anos e como trouxemos recentemente en forma de proposición a este pleno e aprobamos por unanimidade. Aínda que non conseguimos unha partida específica no capítulo de investimentos, sí que conseguimos un compromiso expreso por parte do Grupo de Goberno a que a primeira actuación que se atenderá con cargos remenantes, que tendo en conta a previsible baixa execución do ano pasado, pois non serán poucos, será para dedicar 350.000 euros á primeira fase do arranxo da Casa das Máquinas de Galeras, outra das nosas peticións facéndonos eco da demanda veciñal e que tamén trouxemos a debate a este pleno.
Aínda que Compostela Aberta non aceptou inicialmente, a pesar de que foi unha petición dos 3 grupos da oposición, a inclusión de ningunha partida orzamentaria referida á nova estación depuradora de augas residuais, finalmente, aínda que sexa tarde dun xeito parcial, polo menos recóllese algo en forma de alegación do Partido Popular, aínda que tan só sexa un compromiso de non disponibilidade de crédito. En calquera caso, non é moi bo agoiro para o futuro desta infraestructura esencial para Santiago o seu tratamento neste orzamento e o tratamento que está a ter por parte de outras administracións. Polo tanto, é certo que se recolleron algunhas das nosas propostas e é certo que a aceptación desas propostas e outras do Partido Popular e do Partido Socialista melloran a proposta inicial de orzamentos, mas existen unha serie de elementos que non nos permiten votar favorablemente a estas contas. Primeiro, con carácter xeral, estes orzamentos poñen de manifesto algo moi importante. Aumentan os gastos correntes, pero non suben os ingresos. Todo aforro vai para pagar a devolución do endeudamento. Así, a práctica totalidade dos capítulos que forman parte dos ingresos de natureza corrente sofren unha diminución con respecto ás consignacións iniciais do 2015. É dicir, ao igual que co Partido Popular, a cidade vai empequenecendo na súa actividade pública. En segundo lugar, o Concello volvese a endevedar máis, pero para menos investimento. En terceiro lugar, o capítulo de investimento dos últimos anos co Partido Popular, desde o noso punto de vista, era mínimo. O de Compostela Aberta directamente ridículo. Só o 8,7% dos gastos son investimentos e transferencias de capital, tal e como tamén apunta o informe de intervención. Quero lembrar que o investimento non é só cemento. Son postos de traballo e actividade económica e ben empregado pode ser valor engadido e efecto multiplicador en termos económicos e tamén sociais. En cuarto lugar, non nos gusta o tratamento que se fai das subvencións nominativas. Compostela Aberta non só reduciu as subvencións a dedo, senón que as aumentou. Nós non imos facer demagoxia neste punto. Hai casos nos que nos parece que está plenamente xustificado, mas hai outros nos que entendemos que unha nova cultura política non se pode basear na discrecionalidade, senón en convocatorias públicas, ben dotadas, ben difundidas e con criterios transparentes de concorrencia competitiva. Nese sentido, solicitamos un compromiso de reducción serio das subvencións nominativas e o único que se comprometeron é a reducilo nun 30% ao final do mandato, cosa que nos parece insuficiente. En quinto lugar, existen obras en execución que están fora deste orzamento. Isto sí que me gustaría que concretamente mo explica a concelleira de Facenda. Se non é consciente deso, explico eu despois cales son, e se é consciente, que explicación ten que non estén dentro do orzamento. En sexto lugar, en canto ao personal municipal, celebramos o feito de que o Goberno municipal inclúa no orzamento as cuantías pactadas nos acordos colectivos e que abren a vía a recuperación dos dereitos laborais que foron suprimidos polo Goberno do PP. Non, en tanto, votamos en falta un compromiso firme no que atinxe a aplicación do réxime transitorio de carreira profesional nos termos recollidos no convenio. Ademais, outro asunto que nos gustaría destacar respecto ao cadro persoal é o da taxa de reposición. A taxa de reposición formulouse de acordo co establecido pola Lei de Orzamentos, o que implica a supresión de prazas do cadro de vacantes en servicios esenciais. O que o BNG solicitaría do Goberno é que non se amorticen esas prazas, pois a dificultade de volvelas a convocar despois é maior e, en caso de cambios da norma, estas poderíanse ofrecer na oferta pública de emprego. En sétimo lugar, empregan artificios contábeis que non nos convencen, como que por primeira vez desde que existe Incolsa se faga parte da transferencia do Concello a través do capítulo 6 de investimentos. Vale para cadrar as contas, pero non é real. No ámbito de Incolsa tampouco nos parece menor o feito de que se manteña exactamente a mesma política que tiña o Partido Popular de financiamento das liñas de baixo coste ca mesma opacidade incluída. En octavo lugar, parecenos preocupante tamén a referencia ao plan especial, onde na práctica xa nos confirman que non se vai executar na súa totalidade o previsto para 2016. En noveno lugar, non recollen estas contas diferentes acordos que se tomaron no Pleno. Nese sentido, parareime nunha única proposta dos novos aparcadoiros de xestión pública. A súa proposta de orzamentos recolle unha única actuación no ámbito dos aparcadoiros públicos, comentaba a concelleira, 110.000 euros para a realización dun aparcadoiro provisorio na parcela reservada para os Sergas
construir o centro de saúde comprometido na avenida de Ferrol. O Grupo Municipal do BNG apoia esa actuación sempre cando non implica a renuncia do proxecto sanitario tan necesario para a cidade. Porén, entendemos que as solucións en materia de aparcamento en superficie deben ser unha prioridade deste mandato se se quere camiñar cara a unha maior humanización de determinadas zonas de Santiago. Nese sentido, nos propuñamos, aínda que non se tivo en conta, incluir dotacións orzamentarias, primeiro, para o condicionamento do aparcadoiro na inmediación do Conservatorio Profesional de Música e a Rúa Altiboia, que está aprobado en sesión plenaria en outubro de 2014 a proposta do BNG. Un estudo para o aparcadoiro público do Campus Sur, o que nos comprometimos todos os grupos desta Cámara en campaña electoral. E, en terceiro lugar, un estudo ao aparcadoiro nas inmediacións da Casa de Asociacións de Cornes. E, por último, en décimo lugar, facía a concelleira referencia á participación. Eu, sinceramente, creo que estes orzamentos son antítesis duns orzamentos participativos. Se queren, na réplica, falaremos desa experiencia piloto, do seu coste e da súa utilidade práctica. En calquera caso, houbo elementos como pasar este orzamento simplemente polos consellos de participación sectoriais, empezando polo Consello de Relacións Veciñais, que se puido facer que non tiña coste e permitiría ter un contraste ca asociacións de veciños con entidades sociais, culturais e económicas representativas da cidade. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Urbancela. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Novamente, boa tarde a todos e todas, compañeras e compañeiros da corporación. Hoxe chegamos a este pleno cunha sensación de decepción. Decepción pola maneira en que Compostela Aberta expuso un proceso que debía ser de negociación, de procura de consenso e de construción dunha alternativa progresista á forma de abordar os problemas desta cidade. Unha oportunidade de contrastar programas progresistas, de poñer en riba da mesa un proxecto de cidade e de avaliar conxuntamente programas de gasto. Todo isto tiñase que iniciar en setembro de 2015. O inicio dunha negociación cos grupos progresistas tiña que estar baseado en avaliar conxuntamente e buscar espazos de consenso non só para o orzamento de 2016, senón para o marco plurianual orzamentario que, por certo, reclamamos sistemáticamente a Compostela Aberta e que chegamos a este pleno e aínda non o temos. E lembrolle que mesmo a intervención no seu informe, páxina 4, indica que non se está cumprindo a normativa ao non constar o plan cuatrienal de investimentos. Pois ben, renunciando a esta posibilidade dun acordo máis amplo cos grupos progresistas, Compostela Aberta presenta o seu primeiro anteproxecto de orzamentos a mediados de xaneiro do 2016, aos 7 meses da súa toma de posesión como goberno desta cidade. Ten que recoñecer Compostela Aberta que o único grupo que comprendeu e respectou que estábamos ante os primeiros orzamentos dun novo goberno e que en ningún momento impúsolles celeridade para presentar o seu anteproxecto foi o Grupo Municipal Socialista. Poden comprobalo cunha rápida revisión de hemeroteca. Fomos responsables, señor alcalde. E a partir deste momento comenzou un proceso de posta en escena dunha suposta negociación que non pretendía a procura de espazos de consenso, senón asegurarse a aprobación íntegra ou, no mellor dos casos, con alguna leve matización dos orzamentos de Compostela Aberta. E digo que non había menor pretensión de procura de consenso, porque cando o Grupo Socialista demandou dende o primeiro momento a documentación justificativa da proposta de orzamentos de Compostela Aberta, lonxe de entregar esa documentación que non tivemos hasta a convocatoria da Comisión de Facenda da semana pasada, tanto a señora concelleira de Facenda como o señor alcalde acusáronnos públicamente de querer perder tempo e dilatar artificialmente a aprobación do orzamento do 2016. Quen tarda 7 meses en presentar o seu anteproxecto acusa aos demais de dilitar o proceso. Pois non, señor alcalde, non era unha cuestión de máis tempo, era unha cuestión de máis documentos, de máis información, de máis transparencia. Esa maior transparencia que Compostela Aberta levaba no seu programa electoral e que de momento tanto lles está costando cumprir. E francamente, señor alcalde, a súa proposta de orzamentos tamén nos decepcionou. Non son, dende logo, nin orzamentos con enfoque de xénero, nin orzamentos participativos. Un orzamento que a participación é o 0,09% do orzamento, iso non é participativo. E, dende logo, non son os mellores orzamentos para Santiago neste momento. Certo que incorporan un plan de emprego, que aprobaron unilateralmente sen pedir opinión este grupo municipal, non sei aos outros, e sen traelo a pleno para a súa aprobación. Pero é un plan de emprego.
E nisto sí contrastan co Partido Popular, que non creen políticas activas de emprego, como dixeron públicamente neste pleno. E sí que hai unha certa mellora en canto ao orzamento do Partido Popular en gasto social. Faltaría máis. Pero a xuizo do Grupo Municipal Socialista é moi mellorable. Por iso presentamos 31 propostas para enriquecer o seu anteproxecto de orzamentos. 31 propostas que afectaban a 12 áreas de goberno desta cidade e, de modo particular, propostas que afectaban ao gasto social e ao emprego. En un alarde de procura de consenso e de capacidade de querer integrar as achegas do noso grupo, Compostela Aberta incluiu 2 desas propostas. De 31, incorporou 2. Gran esforzo por parte de Compostela Aberta. Que exemplo de integración e de interese por enriquecer os seus orzamentos e converterlos nos orzamentos da corporación, nos orzamentos da cidade, pois se quedaron nos orzamentos de Compostela Aberta. Porque o proceso que Compostela Aberta chama de negociación saldouse coa proba de falta de criterio e falta de coherencia e falta de vontade política para un consenso por parte da propia Compostela Aberta. Un exemplo, o Partido Socialista propuso un incremento de casi 1 millón de euros en gasto social e de 750.000 euros en fomento de emprego. Aprobaron 210.000 euros. A resposta claramente foi non, pero curiosamente rexeitaron e descalificaron de maneira particular 2 propostas de fomento de emprego baseadas na concesión de microcréditos e avais de microcréditos para fomentar a creación de empresas de ámbito social vinculadas ao autoemprego en 2 partidas de 300.000 euros cada unha, dicindo que a contía non era suficiente para que o programa fose efectivo e que a Lei de Racionalización e da Administración Local impedía ao Concello exercer novas competencias. E curioso, porque estas propostas que están no noso programa electoral tamén forman parte do Plan de Emprego de Compostela Aberta, páxinas 93 e 95, coas mesmas cuantías. Si non se preocupe que lle faremos entrega do mesmo. Sinceramente, ou Compostela Aberta non coñece o seu propio plan de emprego, ou os intereses de Compostela Aberta non eran buscar o consenso ou nin sequera o apoio aos seus orzamentos. Se caixo o interese de Compostela Aberta lonxe de pensar na cidade, pensaba máis na conveniencia para os seus obxectivos políticos de levar a cabo a moción de confianza tantas veces suxerida como unha amenaza reiterativa. Quen sabe se non era unha amenaza, senón un desexo. E para rematar co esperpento, tras presentalas novamente, esta vez como enmendas por parte do Partido Socialista, cunha cuantía coincidente co que Compostela Aberta contemplaba no seu plan de emprego como de achega propia, Compostela Aberta acepta as emendas que previamente rexeitara. Que exemplo de coherencia. Cando dicimos que o proxecto de orzamentos é moi mellorable, dicímolo coa certeza que dá análise dos mesmos, tanto en ingresos como en gastos. Imos ver os ingresos. Todos os capítulos de ingresos baixan, coa excepción do capítulo 1 de impostos directos, o que desmente a afirmación de Compostela Aberta referida ao estrangulamento de ingresos para financiar o gasto social como resultado da aprobación das ordenanzas fiscais. En concreto, o IBI urbano sí que descende 600.000 euros, que son o resultado de aplicar a sentenza do Tribunal Supremo a subseguinte reforma da Lei do Catastro referida a que os chanchos urbanizables deben cotizar como rústicos e non como urbanos. No referente ao capítulo 3º, non se aproveitan as posibilidades que dan as tasas para incrementar os ingresos materializados no incremento e mellora da xestión de tasas pola utilización privativa ou aproveitamento especial de dominio público municipal, a favor de empresas explotadoras de servizos de suministracións de interese xeral e, polo tanto, para redistribuir de verdade a carga fiscal, como xa indiquei na miña intervención sobre o PEF. No capítulo 3º, o único que se incrementa son as multas e sancións, 400.000 euros. No capítulo 4 de ingresos, subvencións e achegas de outras administracións, hai unha reducción do 51%, casi o 52%, con respecto ao 2015. A pregunta obvia é se esta diminución non se debe a dificultades nas relacións con outras administracións. Os ingresos por subvencións externas vanse reducindo, e iso que Compostela Aberta sinfla neste orzamento co EDUSI, que non está aprobado. Os orzamentos de Santiago cada vez parecense menos aos dunha capital. No capítulo 5 de ingresos patrimoniais baixense un 46% con respecto ao ano pasado. Os gobernos socialistas capitalizaron este concello, pero Compostela Aberta amosa neste orzamento que non sabe rendibilizalo. No referente aos gastos, destaca, como xa indiquei, unha mellora no gasto social con respecto aos orzamentos do Partido Popular, sería o colmo que non fora así, pero hai que decir que grazas ao gasto da Deputación, presidida por un socialista, en transferencias por asistencia domiciliaria, e tamén é certo que existe un plan de emprego coa súa consignación orzamentaria.
Pero non podemos esquecer que se dá unha baixada nos gastos de promoción turística nunha cidade na que o sector turístico e hostelería supoñen o 20% do seu PIB. Unha diminución nas partidas de promoción económica, un 43% menos que no orzamento progresista de 2010. Unha baixada no orzamento de promoción do comercio de Santiago, case 82% en comparación co citado orzamento progresista de 2010. Tamén hai que destacar, como non, un incremento de máis do 13% das subvencións nominativa, é dicir, das digitais, e o incumprimento legal, como indica o informe de intervención na súa páxina 18, onde establece a necesidade de incluir nas bases de execución a finalidade das asignacións nominativas. É preciso que o Concello de Santiago aprobe un plan estratégico de subvencións en cumprimento da normativa vixente, pero o que é evidente é que para este orzamento, con Compostela Aberta, non vai ser. No referente aos gastos de investimentos, o capítulo 6, diminúen con respecto ao orzamento 2015 e diminúen un 60% respecto aos orzamentos de progreso de 2010. Se comparamos non só os investimentos, senón tamén as transferencias de capital, a diferencia co orzamentado ano pasado é unha disminución de case o 30%. Ademais, dos 8,8 millóns de investimentos, 3 millóns, os do EDUSI, non están garantidos. E o 63% dos investimentos restantes dependen dun crédito que non se pedirá ata final de ano e, por tanto, a día de hoxe, tampouco están garantidos. Preséntanos un orzamento que a esta data de aprobación ou rexeitamento destes orzamentos, só o 2,6% dos investimentos para a cidade están garantidas. Importaríanlles explicarnos cal é o significado de pintar os orzamentos para vostedes. Importaríalles explicarnos por que ata 5 aplicacións de crédito de gastos de investimento consignados para financiar con recursos propios non aparecen reflectidas as consignacións do seu financiamento nos créditos iniciais deste proxecto de orzamentos. Ao haber gastos comprometidos pero non incluídos neste orzamento, a conclusión é obvia. Este proxecto que nos presentan para a súa aprobación está desequilibrado. E isto último lévanos ás consideracións sobre a débeda. Coa intención de non reflectir os intereses para pagar polo crédito de 5,5 millóns de euros, din que van pedir o préstamo a final de ano. Xusto o mesmo que fixo o Partido Popular. Presentan vostedes a mesma filosofía de artificio contable que o Partido Popular. Que non diría? Compostela Aberta, discípulo aventaxado das prácticas contable orzamentarias do Partido Popular. A nós non nos preocupa que Compostela Aberta se endebede, a condición de que respecte os límites legais. O que nos preocupa é que se poida pagar dita débeda. E segundo os datos que vostedes mesmos expresan no seu proxecto de orzamentos, o aforro, que é o que ten que facer fronte á amortización dos créditos, non é dabondo, non é suficiente. Compostela Aberta preséntanos un aforro por operacións correntes de 9,5 millóns de euros e a amortización anual dos créditos para pagar é de 11,5 millóns de euros. Simplemente non chega. Queren explicarnos como pensan pagar? Subindo os impostos. No referente aos recursos humanos e ao cadro de persoal, gustaríame decir que este cadro de persoal pon de manifesto as prioridades políticas deste goberno e nos confirma o que vimos repetindo en numerosas ocasións durante os últimos meses. As súas políticas cada vez se parecen máis aos do Partido Popular. No ano 2012, o Partido Popular truxo este pleno unha proposta de integración de persoal de Movisa no persoal municipal. A todo o persoal, excepto dunha persoa que, como vostedes saben, atopábase en servizos especiais por ocupar un cargo público no Concello de Ourense. Unha persecución política que o xulgado solventou con unha sentencia xusta. Hoxe, Compostela Aberta trae este pleno un cadro de persoal idéntico ao aprobado en 2010, pero con dúas diferencias. Coartar o dereito de promoción interna a dúas persoas vinculadas a dous partidos políticos. Non intenten justificalo con unha reestructuración. Isto é unha decisión política, unha decisión equivocada, como foi no seu momento adoptado polo Partido Popular. Hoxe lles pedimos que reconsideren esta decisión injusta. Amosa tamén o cadro de persoal falta de coherencia. Por unha banda, falan de remunicipalizar servizos e, por outra, se decide a amortización de plazas que conleva a subcontratación dos mesmos. Amortización de plazas de brigada de vías e obras, amortización de plaza de limpiadora, amortización de plaza de conserxe en pabellón deportivo. 6 prazas de administrativos por oposición libre frente a soamente 2 prazas de policía local.
Este criterio confirma claramente o que xa coñecíamos todos, que a seguridade cidadá non é unha prioridade para este goberno. Cantos policías locais se xubilaron nestes últimos 5 anos? Non menos de 25 xubilacións. Con esta decisión hipotecan vostedes o futuro e a seguridade desta cidade. Saben vostedes que na actualidade os auxiliares administrativos están realizando funcións de administrativos. Se vostedes crean 6 prazas de administrativo por oposición libre, espero nos confirmen neste pleno o compromiso para este mandato de reconverter todas as plazas de auxiliares en administrativos neste concello. Efectivamente, como quedou demostrado, estes orzamentos son mellorables. Compostela Aberta pídenos responsabilidade. O certo é que Compostela Aberta leva 9 meses de goberno desta cidade poñendo excusas e facéndose a víctima porque non lle deixan gobernar. Esconden a súa falta de xestión baixo a cortina de fume de que non poden traballar cos seus propios orzamentos, que os seus incumprimentos de programa débense a que non lles deixamos cumprilos. E pídenos que lles permitamos aprobar os seus orzamentos, que son estes, que non se teñen desnaturalizado por ningún grupo da oposición. Pídenos responsabilidade unha vez máis, baseada a petición, como sempre, nun acto de fe. Lembre, señor alcalde, que o que nos pide hoxe é responsabilidade, non corresponsabilidade. Fomos responsables e respetuosos dende o 13 de xuño de 2015 na súa investidura. Non imos ser corresponsables. Son os seus orzamentos, señor alcalde, o resultado da súa xestión e a responsabilidade da xestión dos orzamentos vai ser exclusivamente súa. O Partido Socialista leu moi ben os resultados electorais de maio de 2015. Nós non somos goberno, somos oposición e a nosa responsabilidade é fiscalizar a súa xestión do seu orzamento. E teñan por seguro todos que cumpriremos ca nosa responsabilidade. Moitas gracias, señor Paco Reyes. Señor Agustín Hernández, a súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Celebramos este pleno, como suliñou o portavoz do Partido Socialista, cun chamamento do grupo de goberno, que lembro que está en minoría, a responsabilidade. Un chamamento do alcalde á responsabilidade. Está ben facer chamamentos, pero para pedir algo, previamente é imprescindible ter unha atitude exemplarizante. Hai que predicar co exemplo. E, señor alcalde, a súa atitude dende o minuto 1 do mandato foi de todo menos responsable. Unha atitude responsable e coherente houbera significado dedicar tempo e tamén esforzos a artellar unha maioría e un programa dos que carece actualmente a cidade. Vostede é responsable de que os orzamentos cheguen tarde e cheguen mal. En definitiva, alguén que amosou irresponsabilidade non pode nin está legitimado para pedir o resto a responsabilidade que non foi quen de acadar. Se os orzamentos son a expresión contable das previsións e da vontade de acción dun goberno, non cabe dúbida que estes orzamentos son unha proba francamente elocuente. Unha proba do que non hai que facer. Son uns orzamentos que non se elaboraron nin se van a aprobar en tempo e forma. Foi a oposición a que tivo que andar detrás do orzamento, demandando o documento e as reunións para a súa negociación. Este goberno despreocupóse durante meses e logo tivo que andar ás presas como en tantas cousas nestes 8 meses, estrategia EDUSI, comedores escolares, etc., etc. Demoraron a información, a entrega de documentación fundamental para poder valorar o documento no seu conxunto. Foron achegando a documentación a medida que a facían de forma improvisada para responder ás demandas dos grupos. Así, os orzamentos chegan tarde a este pleno e chegan sin o necesario acordo para que poidan ser aprobados. Só contan nestes momentos co apoio da minoría gobernante. O noso grupo, como xa temos adiantado, non vai apoiar uns orzamentos que entendemos que non responden ás prioridades que deben orientar a acción dun goberno realista e eficaz. Só presentamos unha emenda, é certo, unha emenda que consideramos ineludible e inaprazable, pero a nosa desconformidade co orzamento faría máis sinxelo elaborar un novo orzamento que redactar as emendas que consideramos precisas. Porque son moitos os aspectos que non compartimos. Por citar algúns. Ingresos por subvencións. Hai un descenso moi significativo dos ingresos por vía de subvencións, procedentes de outras institucións. Para gastos correntes, capítulo 4, menos 7%, e, sobre todo, para investimentos, capítulo 6, menos 52%. O descenso dos ingresos por subvencións do capítulo 7 sobre a media do 2011-2015 é do 11%. E no capítulo 4 descenden eses ingresos un 6% sobre a media dos anos 2014-2015.
Un descenso que reflicte o nulo traballo do Goberno estes meses na procura dunha millora das vías de financiamento con outras administracións. Estes dous capítulos baixan 5,7 millóns de euros, unha cantidade maior que o crédito que van pedir, que está cifrado en 5,3 millóns de euros. E aínda por riba deste descenso non recollen nos orzamentos os 3,5 millóns de euros para renovar a frota de autobuses que debería adiantar inicialmente a concesionaria. Neste apartado de subvencións tamén é significativo que se recollan 1,3 millóns de euros como ingresos para investimentos pola Estrategia de Desenvolvemento Urbano e Sostible cando non hai nada concedido. O gallá teñamos eses cartos, pero só se acordou no pleno pedir a subvención. A pesar de que se dixo que se ian a reducir os ingresos, e refírome aos ingresos por impostos, ao rexeitar este pleno a suba proposta por Compostela Aberta, o IBI, o IAE e o imposto de vehículos sobe un 0,42%, 169.000 euros. Ademais, segundo o Plan Económico Financeiro, a previsión dos ingresos correntes incrementase con respecto aos anos anteriores e os ingresos financeiros igual. Nós non estamos con este modelo de cargar o peto do cidadán. O que hai que intensificar é a loita contra o fraude fiscal para evitar estas subas. Continuar, en definitiva, coa política levada a cabo estes últimos 4 anos que permitiu incrementar a eficacia recadatoria do Concello entre o 2009 e o 2014, que pasou do 79% ao 89% durante o mandato do Partido Popular. Unha política, por certo, tamén combinada con 2 rebaixas fiscais de calado durante o pasado mandato que fixo posible que Santiago teña unha fiscalidade por debaixo da media. Voume referir á discrecionalidade das subvencións nominativas, cuestión que nos consideramos importantísima. O Concello de Santiago segue sin dispoñer de ningún documento que eu saiba que recolla a planificación das subvencións nominativas e a concesión en réximen de concorrencia competitiva tal e como marca a legislación. Podería facilitar a todos os membros desta corporación os continuos informes da intervención da Deputación da Coruña que acredita que as subvencións nominativas incumpren a lei de subvencións. E, por certo, na Deputación da Coruña todas as subvencións nominativas son aprobadas co levantamento do reparo polo pleno da Deputación e, por tanto, creo que ese é un camiño que deberíamos comezar no Concello de Santiago de Compostela. Este grupo municipal é consciente de que a inclusión de subvencións nominativas nas bases de execución é froito dun proceder histórico que nós tamén utilizamos. Non obstante, creemos que se debería iniciar un proceso cara á transparencia e garantir maior consenso e, en definitiva, conseguir maior eficiencia na xestión dos recursos públicos. Por iso, fixemos unha proposta que foi rexeitada polo Goberno para eliminarlas progresivamente e sustituílas por sistemas de concurrencia competitiva, salvo casos excepcionais. Foi rexeitada dende o momento no que sube o importe das nominativas nun 13,3% e tamén o seu número, en 20 máis. O Goberno non ten vontade de mudar o proceder dende o momento en que recolle novas subvencións con criterios cando menos opinables, Colexio de Psicoloxía, Oficina de Igualdade da USC ou Seminario Galego de Educación pola Paz. Gasto social, cuestión da que vostedes fan bandeira. Partindo de que o gasto social non debe concibirse de unha forma meramente asistencialista, estamos de acordo, e que é preciso empregarlo con rigor e orientalo a unha plena integración das persoas, non podemos esquecer que o alcalde comprometeuse o pasado ano a duplicar o gasto social no Concello no orzamento de 2016 e hai hemeroteca. O propio orzamento indica que o incremento foi do 23,5%, non chega ni a cuarta parte do prometido polo alcalde. Duplicar o gasto de 2015, 71,5 euros por persoa, segundo os propios datos que ofrece a memoria de orzamentos de 2016, suporía superar os 140 euros por habitante. No pasado mandato houbo un decidido impulso das políticas sociais con constantes incrementos anuais. Desde o ano 2013 houbo un incremento do 74%, o que equivale a un aumento duns 30 euros por habitante ano en 3 anos. De 43 euros do ano 2011, orzamento derradeiro do goberno de Pergreso, pasouse a 71,5 euros en 2015. O orzamento para 2016 cifra 88 euros por habitante e ano, o gasto social, dicindo que sitúa Santiago de Compostela por vez primeira por riba da media dos concellos galegos estatais neste ámbito. Iso é falso.
as estimacións que se manexan acredita que a media do gasto social nos concellos galegos son 100 euros por habitante. E como é sabido, existen moitos concellos que superan amplamente esta medida. Compre lembrar, para finalizar este apartado, que o alcalde, ao igual creo que o candidato daquel momento, Paco Reyes, ao parecer asinaron no 2015 un compromiso coa Rede Galega de Loita contra a Pobreza, así consta na páxina web desta ONG, no que se recollía, primeiro, ao final de 2016, reducir polo menos nun 15% o total das persoas que no meu concello se atopan en situación ou risco de pobreza e exclusión, apostando pola inclusión activa e dedicando a partida de actuacións de protección e promoción social un mínimo de 110 euros habitante e ano, media de concellos e diputacións galegas no ano 2013. Lembro que o concello dedica 88 euros habitante e o ano. Esa era o primeiro punto do compromiso do alcalde. O segundo punto é se ao final do 2016 non se tivesen acadado as dúas metas anteriores, presentarei a miña dimisión. Sería o segundo incumprimento de dimisión, faltando a un compromiso asinado. O anterior, lembro, señor alcalde, que foi cando se comprometeu vostede a deixar o cargo de alcalde de Teo se abandonaba o BNG. Refírome ao endeudamento. Medra o nivel de endeudamento en 2016 cun crédito de 5,3 millóns de euros fronte ao acontecido no 2015. Voume a referir a algunhas partidas para amosar que este non é o orzamento que a cidade necesita. Turismo, reducción do 38% nas actividades de comercio, turismo e desenvolvemento económico. En termos globais, a chega do Concello en Colsa baixa algo máis dun 5%, 5,12%. O de atención cidadán, o descenso nesta área é sorprendente, menos 26%. Orzamentos participativos. A verdade é que a experiencia piloto do ano pasado deste goberno, do finais do ano 2015, que, según eles, decía, era o primeiro chanzo, a verdade é que é desalentadora, por non decir surrealista. 100.000 euros, o 0,1% do Concello, 16.000 euros dun contrato a unha empresa externa e unha participación cifrada polo goberno en 130 participantes. Con carácter xeral, como dixen, estamos ante un orzamento pouco ambicioso, pero especialmente sorprenden as carencias que amosa no ámbito cultural, do que tanta bandeira fan vostedes, ou o esquecemento do deporte, tanto no ámbito das instalacións, lixeiramente millorado pola aceptación da nosa proposta, como no ámbito da práctica cotiá e organizativa dos diferentes eventos. Que acontece cos equipamentos? Donde está o compromiso co Auditorio de Galicia, donde nos deixamos en riba da mesa un proxecto de mínimos para arranxar este equipamento, ou os centros socioculturais, donde tamén baixan as partidas para mantemento e reparacións, o investimento productivo, é un dos descensos máis acusados, o 44% de descenso, son 6,6 millóns de euros, dos que o 21%, 1,4 millóns de euros, son previsións ligadas á estrategia de desenvolvemento urbano sostible, donde non sabemos se ao final contaremos con esas partidas ou non contaremos con esas partidas. Mobilidade e seguridade, reducción do 7%. Destaca o 39% de reducción en protección civil, que reflicte un escaso recoñecemento, cando non un menosprezo, para o traballo al turista que desenvolven estes voluntarios que traballan continuamente para resolver os problemas da cidade. Voume referir polo miúdo á publicidade e propaganda, unha das falsidades do goberno. O gasto é moi similar ao do ano anterior se temos en conta a cantidade disponible na bolsa de vinculación. Se sumamos o dedicado a publicidade e propaganda con prensa e revistas e con gastos en correo, a diferenza é tan só de 39.000 euros sobre un total de 636.000 euros. Estou falando da bolsa de vinculación. Mesmo incrementan as aplicacións de locomoción e dietas para personal non directivo por riba das previsións do ano anterior. Vou rematando falando dunha cuestión que nós, sinceramente, preferiríamos deixar o marxe do debate orzamentario. Estamos a falar das cuestións de persoal, pero tamén temos que denunciar que neste orzamento se suprimen 19 prazas vacantes do cadro de personal, unha medida incongruente cunha política seria que debería apostar polo emprego público e de calidade. E, ademais, consideramos que esas prazas dificilmente se poderán volver a cubrir. En definitiva, non son estes os orzamentos que o noso grupo faría. Non son, na nosa opinión, os orzamentos que necesita a cidade, non son os orzamentos que necesita Santiago de Compostela, porque para nós
e despois dunha análise fondo dos mesmos, incrementan a débeda, reducen as achegas para servicios públicos esenciais, incrementan as subvencións digitais, as subvencións a dedo, e desatenden aspectos primordiais como o investimento productivo ou a actividade económica, pezas claves na xeración de emprego e na integración social e económica da cidadanía. Por iso nós consideramos que non son uns orzamentos que teñan acalado os obxectivos para que nós poderamos apoiar os mesmos. Moitas grazas e máis nada. Moitas gracias a vostede, señor Agustín Hernández. Abrimos logo o proceso de segunda quenda, que é de 5 minutos. María Rozas, a súa quenda. Bueno, por partes, porque non sei se me chegarán os 5 minutos, pero por partes, entonces. Non deixa de ser curioso que aqueles que aprobaron unha reducción de ingresos nesta corporación no Concello de Santiago agora veñan aquí a este pleno a queixarse, pois, dos poucos gastos que hai. Veñan a queixarse de que nos vamos obrigados a pedir un préstamo. Señores e señoras, sexan coherentes, eso é ao que nos levaron vostedes, aprobaron unha reducción de ingresos, no Concello de Santiago, que, por suposto, ten que ter un reflexo nos orzamentos. Nós non nos inventamos os ingresos, que xa sei que é algo que neste Concello, pois, en moitas ocasións foi algo habitual, pero non é o caso de Compostela Aberta, porque en todo momento dixemos que facíamos uns orzamentos realistas, tanto no gasto como no ingreso. De feito, no informe de intervención, di que son os ingresos prudentes. Non deixa de ser curioso que agora digan e se preocupen polo aforro, que se preocupen polo que non hai ingreso suficiente para os seus gastos. Bueno, o mesmo informe de intervención que di isto no orzamento de 2016, a mesma expresión, a mesma recomendación, estaba no informe do expediente das ordenanzas fiscais que vostedes viñeron aquí a este pleno e, ignorando o que recomendaba, decidiron baixar os ingresos. Decidiron baixar uns ingresos que teñen un reflexo nos orzamentos, opoñen os informes técnicos. É curioso tamén que se queixen da baixada de ingresos en transferencias. A baixada de ingresos na participación dos tributos do Estado é algo público. O Estado lle baixou a todos os concellos. É curioso tamén, sobre todo tendo en conta o caso particular do Concello de Santiago, onde se orzamentaban 2,5 millóns desde o ano 2014 inventados, que non existían, non? Non o sei, quero dicir, estes ingresos son prudentes e son realistas e, sobre todo, son os que hai, son os que vostedes nos deixaron. E fixemos con eles o que mellor pudimos, fixemos con eles unha proposta naquelas que eran as nosas liñas prioritarias, que é o gasto social. Está claro que o que son os orzamentos de progreso depende do criterio de cada un. E unhos orzamentos de progreso, Compostela Aberta, uns orzamentos de progreso, os considera aqueles que apostan polo gasto social, polo investimento social, que sin dúbida podería ser maior se tiveramos máis ingresos, pero que é evidente que é maior que o que tiña o Partido Popular o ano pasado, é maior do que tiña o Partido Socialista no seu último mandato, moito maior, 114% máis. Estes orzamentos non se presentan con tempo, aprobados en tempo, sí, mas recordemos, porque non é secundario, que o 20 de decembro houve as eleccións a que eso condicionaba calquer tipo de negociación dos orzamentos. Tamén recordemos e fagamos un análise de como están os orzamentos en diferentes cidades de Galicia, e non só de Galicia, senón do Estado español. Que gobernos, que concellos o teñen aprobado a día de hoxe en Galicia das grandes cidades? Da igual a cor. Da igual que sexa unha Marea, da igual que sexa Compostela Aberta, o Partido Socialista ou o Partido Popular. Bueno, vaiseme rematando o tempo. Simplemente hai cousas que me parecen realmente que hai que destacar. É curioso que se nos acuse de incapacidade de ceder, cando ao mesmo tempo se está asumindo esa cesión que fixo Compostela Aberta, ese esforzo. É curioso que nos acusen de incapacidade de ceder, de asumir propostas e achegas, cando as asumimos e cando despois non se ve un reflexo na Comisión de Facenda. Se non se habían asumido esas achegas, por que non se presentaron nesa Comisión de Facenda? É curioso que se nos acuse
de non facer unha promoción interna para todos e todas, cando é unha promoción interna das máis ambiciosas que estivo este Concello de Santiago con 112 prazas, con 300.000 euros. Cando, ademais, non é unha promoción interna con nome e apelidos. É unha promoción interna na que se ten en conta a situación dos auxiliares administrativos deste Concello e se propón 18 prazas das 27 auxiliares administrativos para promocionar 18, a primeira vez tamén no Concello de Santiago. Estamos vendo demasiadas primeiras veces, non? Bótase en falta, segundo a oposición, un plan cuadrinal para o orzamento de Santiago. Debe ser que o Partido Socialista ou o Partido Popular o presentou algunha vez neste Concello. Bótase en falta ou critícase esa taxa de reposición que non nos equivoquemos. Non é algo de Compostela Aberta, é unha lei. É unha lei Montoro que nos obriga a unha reposición que a que establece esta lei. E non o fai solo Compostela Aberta, porque que fixo noutras ocasións o Bloque Nacionalista no Concello de Pontevedra. Bueno, vai rematando, María. Remato. É curioso que se pida a Compostela Aberta que faga o que non fixeron outros gobernos, non? Pero sí que o facemos e, sobre todo, establecemos un incremento en políticas sociais importante, establecemos as necesidades plasmadas neste orzamento de 2016, que, desde logo, na miña conclusión, sí que é un orzamento de progreso, porque é o orzamento que necesita a nosa cidade, máis nada. Moitas gracias, María. Señor Rubén Cela, súa segunda quenda. Moitas gracias, señor alcalde. Moi brevemente, comezando xa polo final, preguntaba a señora Rozas que facía o goberno do Bloque Nacionalista Galego na cidade de Pontevedra. Entre outras cousas, aprobar orzamento hai bastantes meses, non? Por lo tanto, da cor, algo sí que debe pesar, non? Decía vostede que non entendía como se podía facer críticas ás cesións cando se falaba de incorporacións e que, máis, non podía entender que, aparte disso, despois non tivera un reflexo na fase de alegacións das comisións. Mire, nos intentamos ser serios. Eu creo que hai que ser serios, rigurosos, honestos e que as cousas medianamente claras. Despois a política pois ten evidentemente regate corto, non? Pero creo que hai que ser serios. Entón, aquí hubo un proceso de diálogo político antes de ter prefixadas ningunhas partidas sobre cales eran as prioridades de cada grupo. E ese foi o ámbito onde o Bloque Nacionalista Galego trasladou un documento cunha batería de propostas concretas. E ese é o ámbito onde nos dimos cita para debatir de política e de prioridades políticas. Eu que non vou facer despois deso, ir a unha comisión a alegar con uns capítulos xa pechados, e cando é un proceso para debatir, houbo lexítimamente o goberno decidiu aceptar unhas cousas, lexítimamente decidiu recitar outras, e nós lexítimamente faremos pois, o que estimemos oportunos. Eu trasladei ao alcalde desde o principio, e creo que na comisión quedou patente, que nós non íbamos a obstaculizar a aprobación deste orzamento, e non o faremos. E creo que con clareza, e desde logo creo que o proceso para facer propostas, para facer, desde logo, cambios nas prioridades políticas do orzamento, houve un período, nos as fixemos, e creo que será o momento, non? En calquera caso, eu que creo que é importante é que hoxe se aprobe polo menos inicialmente este orzamento, non? Porque, entre outras cousas, eso implica que ata finais de abril non vai entrar en vigor, o que quere dicir que xa pasou pois unha terceira parte deste ano, non? E digo porque é moi importante executalo. E esa é a cuestión fundamental. Eu creo que a partir de agora pois, non hai excusas, o goberno ten o seu propio orzamento e o que hai que facer é executar. Porque eu quero dicirles unha cousa, o Partido Popular os últimos anos, no último ano en concreto, melloraran algo, pero desde logo os 3 anteriores foron un auténtico desastre. O grado de execución, por exemplo, do capítulo de investimentos, pois estamos falando todos os anos entre o 20 e o 25%. É dicir, de cada 100 euros que tiña este goberno para facer investimentos en obras, en equipamentos que podían crear postos de traballo e dinamizar a economía, quedaban 80 sen executar. E, por certo, eso non é aforrar, nin é contención de gasto, eso é incapacidade, que son cousas bastante diferentes. En calquera caso, é grave deixar unha obra sin executar, pero sería moitísimo máis grave partidas dedicadas a políticas activas de emprego, políticas sociais que queden sin executar. Por lo tanto, eu creo que o que creo é que é importante que Santiago teña un orzamento canto antes, que sexa un orzamento mellor, e eu suscribo que este é un orzamento mellor que o que había en 2015, e que haxa un goberno que execute. E a final de ano, pois falaremos, non? E eu creo que eso é como se deben rexir as cousas. E por último, por desdramatizarse agora a estas horas un pouco,
Comentaba antes o señor portavoz do Partido Socialista que Compostela Aberta xa copiaba moito do Partido Popular. Se me permiten, a modo de brincadeira, hai un ano a estas alturas aproximadamente, eu decía o grupo de goberno que mira que eu non son un virtuoso precisamente da ortografía, non? Pero que nas bases de execución estaba contemplado o premio de novela Blanco Amor, novela con B, que por favor que o correxina. Mire por onde este ano volvemos a ter as bases de execución co premio novela Blanco Amor con B. Entón, por favor, tamén corrixen. Moitas gracias, señor Cela, señor Paco Reyes, segunda quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Mire, cando insisten vostedes no tema da participación, solamente unha pregunta, aparte do 0,09% da cuantía de todo o orzamento, lles preguntaron a xuventude, os xóvenes, sobre os orzamentos de TUSA, o transporte, sobre os orzamentos de auditorio, cultura, sobre os orzamentos de Incolsa, turismo. Non teñen nada que decir os xóvenes con respecto a estas cuestións. Mire, nós non somos responsables de que vostedes teñan prácticamente 1 millón de euros en gastos diversos e máis de 1 millón de euros en estudos e traballos técnicos, é dicir, gastos en concretar. Iso é responsabilidade súa. Por certo, unha puntualización, co Partido Socialista, o POS sempre se dedicou íntegro ao rural. Non nos confunda con quen está en fronte das bancadas, con todo o respeto. Mire, cando fala vostede de ingresos, pois mire, que teño que preguntarlle, nós somos responsables de que baixara os ingresos por impostos indirectos? Somos os responsables de que baixaran os ingresos por tasas cando vostedes non levaron o pleno de ordenanzas, non levaron o tema das tasas? Somos os responsables de que teñan menos ingresos por achegas de outras administracións? Somos responsables de que teñan unha baixada tan importante no que é a venda de patrimonio cando os gobernos socialistas capitalizaron en patrimonio este concello? E somos responsables de que vostedes non nos saiban aproveitar. Mire, nós non nos queixamos do crédito, o dixe na miña primeira intervención. Nós o que lle decimos é que nos preocupa que co orzamento que vostedes presentan hoxe para a súa aprobación, o seu rexeitamento, se poda pagar a débeda. Iso que nos estamos a decir. Falan vostedes de dereitos laborais. Home, pero se vostedes amortizan prazas, é que eu non me atrevo a facer brincadeiras nun tema tan serio como este, pero casi poderíamos decir que teñen vostedes feito un ERE sobre as prazas que estaban no orzamento e que estaban orzamentadas. É curioso, din que presentamos poucas enmendas, pero o alcalde non se cansou de repetir durante 2 meses que non desnaturalizáramos os seus orzamentos. Mire, que queren realmente? Iso é o primeiro que teñen que aclarar, non? Claro, cando vostedes fan referencia a toda unha serie de cuestións e sempre din, non, é que o que fixeron antes, o que non fixeron antes, bueno, iso é o máis bello da política bella. E ti máis. Home, se o mellor argumento que teñen vostedes para defender estes orzamentos é o ti máis do pasado, pois a verdade é que, sinceramente, é un tanto pobre. Nos recoñecemos 2 veces ao longo da miña primeira intervención a existencia de melloras en política, en gasto social e en fomento de emprego. Mire, nos, insisto unha vez máis, fomos responsables dende o día 13 de xuño de 2015, o día da investidura do que non é alcalde. É certo ou non é certo? E tamén lle digo que imos lle ser unha vez máis. Nos imos permitir, como nos solicitan, que puedan gobernar, que poidan realizar o gasto social e os investimentos que vostedes teñen orzamentado. Pero o resultado da súa xestión vai ser responsabilidade exclusivamente súa. Nós non imos ser corresponsables destes orzamentos, pero imos ser responsables como vostedes nos piden. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señor Paco Reyes. Señor Agustín Hernández, segunda quenda. Sí, moitas gracias, señor alcalde. A nosa posición, a posición do Grupo Municipal Popular vai ser de rexeitamento e iso non debería sorprender a ninguén. Compostela Aberta, o Goberno despreceu dende o minuto 1 un posible acordo co PP. Despois da terceira xuntanza mantida o 26 de 1 de 2016, a concelleira dixo, abro comillas, o Partido Popular discrepa no fondo dos nosos orzamentos. É comprensible, xa que a visión das políticas públicas
e as nosas prioridades orzamentarias son diferentes ás do Partido Popular. Por outra banda, co Partido Socialista de Galicia e co BNG notamos cunha sintonía xa que valoran positivamente os nosos orzamentos. Van na liña de Compostela Aberta. Pecho comillas, 26/1 de 2016. Teño que suliñar que a atitude da concelleira reflicte un sectarismo e unha carga ideolóxica que é diametralmente oposta ao que debería ser a defensa dos intereses da cidade. É diametralmente oposta a esa suposta vontade de consenso da que levan falando varios meses. O Grupo Popular Municipal non tiña posicións a priorísticas nin alleas aos intereses da cidade. O Grupo Municipal Popular non actuou, nin actúa, nin actuará nunha clave diferente a que representan os intereses dos nosos veciños e das nosas veciñas. Nos deixamos claro dende o minuto 1 que estes non son os orzamentos que necesita Santiago de Compostela. O interese da cidade é o único que nos move. E por iso denunciamos que os orzamentos son carentes da necesaria ambición, escasos en recursos, discrecionais en exceso, baixan os investimentos, orzamentos carentes dunha estrategia cultural para a cidade, carentes dunha estrategia deportiva para a cidade, ausencia de partidas para actuación estratégicas, baixan as transferencias para un sector estratégico como é o turismo. Falan vostedes dun proceso negociador longo. É certo, hubo negociacións longas e estériles, negociacións nas que Compostela Aberta amosou dende o minuto 1 falla de capacidade negociadora e de acadar consensos. O Partido Socialista de Galicia, vontade de demorar por demorar, amosando unha estrategia na que a cidade é usada para tentar atopar o protagonismo político que as urnas reiteradamente quitou os socialistas, amosando a equidistancia que practican neste mandato. Co Partido Popular no es no, nada de nada, e con Compostela Aberta marcando as distancias para non perder aínda máis apoio electoral. E o BNG mantendo un difícil equilibrio para non perder o oco que dificilmente deixa Compostela Aberta. Fronte ás actitudes do resto dos grupos, o Partido Popular, o Grupo Municipal Popular, amosou dende o primeiro momento unha postura clara e transparente, mirando únicamente os intereses da cidade. O día 11 de febreiro, lembre, señor alcalde, que lle informei que nos non necesitábamos máis prazo para negociar, e recordo que as bases de execución foron remitidas o día 10. A nosa decisión é coherente e é clara, porque é clara en relación coa realidade destes orzamentos, porque para nós estes orzamentos non tratan de incrementar e optimizar os recursos nin de satisfacer as necesidades e servicios indispensables da cidadanía, non fan unha rigorosa priorización das actuacións, en definitiva non van conseguir que os escasos investimentos productivos que se poidan realizar sexan os máis rendibles económica e socialmente. Uns orzamentos decepcionantes. Como decepcionante está a ser o inicio do seu mandato, señor Noriega. Leva vostede na alcaldía dende o 13 de xuño, como acaban de suliñar aquí mesmo, 276 días de mandato. 276 días son moitísimos días. O 15%, algo máis do 15% do total do mandato. E que se nota na cidade? Nada, de nada, de nada. E non é que o digamos nós, os membros do Grupo Municipal Popular, é que o dicen os cidadáns que votaron o Grupo Popular, que votaron o Partido Socialista, o BNG, e tamén cidadáns que votaron a Compostela Aberta. Aprobará vostede os orzamentos, señor Noriega. Estou seguro que os aprobará, parece que os vai aprobar hoxe mesmo. O que non aprobará vostede en xestión, non aprobará vostede no importante, na resolución dos problemas dos veciños. Eso sí, deixará de contar cun pretexto para botar a culpa ao PP de todo o que pasa. Deixará de ter un pretexto, contará cos orzamentos, pero, señor Noriega, creo que non estará vostede á altura. Agardo que sí, porque nese caso a cidade millorará. En todo caso, señor Noriega, goberne, decida, lidere, porque a cidade o necesita. Moitas gracias e máis nada. Moitas gracias a vostede, señor Agustín Hernández. Bueno, para pechar o debate vou facer tamén emprego, supoño que non dos 5 minutos da quenda de intervención que me corresponde.
En todo momento nos tivemos claro no grupo de goberno que a cidade precisaba duns novos orzamentos. Evidentemente, porque había moita distancia cos orzamentos presentados polo Partido Popular respecto ao noso programa, tamén porque a prórroga dos orzamentos deixaba a posibilidade de execución verdadeiramente restrictiva debido ao marco legal e entendíamos que non podíamos seguir nunha situación que dilatara limitacións orzamentarias para as necesarias políticas que precisaba a cidade. E esa foi a vontade que a cal enfocamos este proceso de diálogo. E un proceso de diálogo que fixemos nun contexto complicado. A compañera María Rozas o comentou, nun contexto político onde a nivel central de un goberno en funcións, nun contexto político onde hubo unhas eleccións xerais o 20 de decembro, non estamos exentos de que volva a haber unhas novas eleccións, onde o proceso de negociacións fíxose conscientemente despois do proceso das eleccións xerais porque entendíamos que non podía ter acontecido antes polo propio contexto de polarización político e onde a situación a día de hoxe no conxunto do país, con 5 cidades principais do país, sin orzamentos e múltiples cidades no Estado, ao non existir maiorías absolutas, amosaban que verdadeiramente o contexto era complicado. E o fixemos ca mellor das vontades e con absoluta transversalidade, sendo conscientes, evidentemente, cal é o noso programa, sendo consciente cales son os nosos socios prioritarios, pero non se nos pode acusar en ningún momento de practicar exclusións nin sectarismo, porque coido que o traballo que se fixo en todo momento foi un traballo que tivo un retorno positivo e do que eu estou satisfeito, independentemente das escenificacións que se fagan no conxunto da corporación. Entendo que dimos pasos adiante no proceso de diálogo e que fomos capaces de conciliar dúas cuestións que eran importantes. Por unha parte, a legitimidade que ten que ter un goberno para ter unha ferramenta para poder aplicar políticas públicas. É necesario entendelo. A veces dísenos e repítesenos, bueno, Compostela Aberta foi a lista máis votada, foi así, Compostela Aberta non ten maioría absoluta, resulta unha evidencia, pero tampouco existe unha maioría alternativa e, polo tanto, un goberno ten que ter legitimidade para ter unha ferramenta de transformación e de execución de políticas na cidade. Iso é así, pero tamén hai que asumir que Compostela Aberta non ten maioría absoluta, a pesar de ter sido a lista máis votada, e que estaba obrigado, máis alá da vontade de diálogo, a facer ese diálogo, e fíxose intensamente. E eu quero agradecer a vontade de todo o mundo, independentemente do sentido do voto. Constame que hubo vontade construtiva, constame que foron múltiples as reunións, constame que se deron nos parámetros políticos que antes decía o señor Rubén Cela, e constame que en ese sentido hubo cesións, entendendo que en todo caso era unha ferramenta do grupo de goberno e que cando un falaba de non desnaturalizada, falaba de non restar esa legitimidade para poder aplicar políticas públicas. E polo tanto, máis alá do resultado, ese era o convencemento en todo o momento. Eu non quero entrar no regate corto nin no debate. Quero agradecer sinceramente ao conxunto dos grupos o diálogo dado, tanto nas xuntanzas comigo persoalmente como no traballo da Comisión Técnico-Política. Independentemente da emoción dada até o minuto final, independentemente de que non era un desexo, hoxe a cuestión de confianza. Eu teñolle un gran respeto ao señor Javier Castiñeiras. Ten a convocatoria do pleno do Venres e un informe para a cuestión de confianza feito por si era necesario, máis que nada porque non quería para nada furtarvos o debate en plena Semana Santa. Entón non era unha pose porque verdadeiramente non se puxeron en riba da mesa as posicións dos diferentes grupos, agás a posición do BNG, que hai que recoñecerlle que dende un momento falou de que non ia obstaculizar a aprobación das contas, e o fixo con absoluta sinceridade para a diminución do noso nivel de ansiedade dende o punto de vista do grupo de goberno. Non así o señor Paco Reyes, que incrementou o noso nivel de ansiedade, pero todo sexa polo resultado final e tamén o nivel de ansiedade do Partido Popular. Eso forma parte dun proceso. Que resulta positivo a día de hoxe? Que temos uns orzamentos que aumentan o gasto social, que aumentan as políticas de emprego, que diminúen liñas de publicidade de protocolo, que verdadeiramente apostan polo reequilibrio territorial ca derivación de fondos para ese reequilibrio territorial, e que, ademais, faise nun contexto de non orzamentos expansivos polas limitacións que tivemos no momento de definir a política fiscal, e que nos obrigue a uns orzamentos menos expansivos cos
do ano pasado. E, bueno, corresponsabilizámonos dos orzamentos, señor Paco Reyes, dos acertos e dos erros, aínda que a paternidade sexa múltiple e o proceso fora participado, e aquí estén pegadas do conxunto dos grupos da corporación, non nos importa facernos cargo da tutela e da paternidade legal da criatura en caso de ser viabilizada, non? E eu creo que máis alá de victorias e derrotas, que engañen a cidade, que haxan os orzamentos para poder facer políticas, sexan acertadas ou erradas, é unha necesidade. E nós nunca íbamos estar dispostos a aferrarnos ao sillón e a xogar estrategias de aprobar os orzamentos en xunta de goberno o ano que ven, ou de dilatar o debate orzamentario por non contar ca maioría, porque eso sería actuar con fraude de lei coa cidadanía e non chegamos aquí para iso. Así que pasemos a votación, señor secretario, e con eso rematamos o pleno no día de hoxe. Gracias, señor alcalde. Votos a favor da aprobación inicial do orzamento e cadro de persoa do Concello para o ano 2016, consonte a proposta da señora delegada. Gracias, 10. Votos en contra. Gracias, 9. Abstencións. Gracias, 6. Ben, con esta votación rematamos a sesión e agradecemos a todos a súa participación. Teñan unha boa tarde. Muy ben. Señorías. No, no. Tú que teño que entender, corres todos os días, non?